Ola, boa tarde. Damos comezo ao pleno do día 25 de marzo de 2021 e antes de comezar este pleno vou dar lectura a unha proposta que pasamos a todos os grupos da Cofradías de Pescadores. Co gallo da proposta de modificación do vixente regulamento de control da Unión Europea que inclúe novas obrigas para as embarcacións pesqueiras como de levar control de capturas o equivalente ao diario de pesca de forma electrónica para todos os buques. As embarcacións de máis de 4 metros de eslora deben contar con un bordocún xeolocalizador, circuito pechado de televisión en buques de máis de 12 metros de eslora, etc. As cofradías de pescadores galegas comezan unha serie de accións de protestas por unhas pretensións que nos parecen inviables para os buques de pesca artesanal, que doitan traballar na meirande parte dos casos no interior das rías. Así, está previsto que para o vindeiro venres día 26 de marzo un paro da flota artesanal no que se pretende que todas as embarcacións deste porto se concentren no interior da dársena pesqueira ás 12 horas. Faránse soar as buxinas e sireas das embarcacións e pediuse que os tripulantes, familiares e amigos se concentren na fronte marítima, respetando, obviamente, as medidas COVID, para que se vexa unha importante oposición ás medidas que pretenden impoñer. É por iso que damos traslado desta información a todos os membros da Corporación Municipal, a fin de que suman persoalmente a este acto de protesta para darnos forzas. A petición que fan as cofradías é exixir a retirada da proposta de modificación do Regulamento de Control da Pesca do Consello e aprobada por maioría dos eurodiputados do Parlamento Europeo en canto vai en prexuízo dos intereses da flota pesqueira artesanal e do marisqueo de Galicia e ante a imposibilidade do seu cumprimento. Exixir dunha vez por todas unha definición europea clara e real do concepto de pesca artesanal baseada nunha definición multicriterio. Requirir un tratamento distinto e diferenciado da flota de pesca costeira artesanal respecto ás frotas industriais e ou semi-industriais. Recoméndase para elo ás autoridades comunitarias un coñecemento real das características estructurais dos buques de artes menores, das zonas de pesca de desenvolvemento da actividade e da selectividade das artes e aparellos de pesca empregados. Vamos dar comezo pola aprobación da acta da sesión anterior realizada o 5 de marzo do 2021. Alguén quere decir algo? Nada, procedemos á súa votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por maioría. Punto 2 da orde do día, proposta da Alcaldía do recoñecemento extrajudicial do 1 do 2021. Por parte do Goberno vai defender Mariano Abalo. Bueno, creo que xa tivo un debate amplo en comisión informativa. Ademais, contamos coa presencia naquele momento, igual que agora ocorre neste pleno, do señor interventor, que nos facilitou os datos ata onde el podía chegar respecto da orixe deste expediente de recoñecemento de créditos. A maiores, había unha serie de facturas que eu particularmente quedei de revisar para dar información respecto das mesmas, que algúns grupos a coñecen, pero creo que a totalidade do pleno tamén debe coñecer, non? Me refiro fundamentalmente á factura da webcam, por exemplo, co micrófono que de Tecnosa. Esta en concreto foi destinada a uns cursos de formación da Escola Taller. Despois, tamén se pediu explicación respecto da comida do equipo sanitario no cribado da COVID-19 en Cangas. A información neste momento é clara, en todos os concellos estivo aplicando este criterio, tuveron que asumir os concellos este gasto, polo tanto non foi unha cuestión excepcional para Cangas, ni muitísimo menos, non? Outra cousa que se este de acordo ou non con que esa sea a mecánica adecuada a aplicar, pero bueno, a importancia en sí mesmo da medida creo que é demasiado obvia, non? Despois tamén se pediu explicacións da factura presentado por Benito Urbán respecto das adquisicións duns bancos e falado ca área respectiva, se informa de que efectivamente en este momento están almacenados pendientes da súa ubicación definitiva, non? E tamén se preguntou polas facturas de Vodafone
que, bueno, a licitación que no seu día se produciu xenerou un aforro importante, si ben é certo que unha implementación de moitos maiores servicios que os estaban contratados foi xenerando un incremento dunhas facturas como as que se levan a este expediente de recoñecemento e a maiores informar que isto tamén está no proceso de licitación que nos vai a permitir seguir aí nunha línea de aforro que indudablemente permiten os procesos anteriores, así nos lo están indicando, ¿no? E se non me queda nada atrás, isto sería así información complementaria do expediente en sí mesmo, ¿no? Do turno de palabra avante. Ben, boa tarde a todos e a todas. Eu quixera comezar falando neste recoñecemento extrajudicial de crédito, falando precisamente do importe total que supón este recoñecemento, que son cerca dos 120.000 euros que xa temos que recoñecer dentro do orzamento 2021. O que máis preocupa desta relación de facturas, probablemente, precisamente o informe do señor interventor con reiteradas advertencias pola maneira na que se está a traballar. Son advertencias relativas principalmente a que son gastos reiterados con proveedores e empresas suministradoras do Concello e son gastos que polo seu carácter deberían ir a través dun contrato menor e non a través deste recoñecemento extrajudicial de crédito. Son irregularidades que se están dando na maneira de proceder por parte do Goberno e que deberían de ser correxidos na medida do posible. Creo que en relación ás facturas que acabas de nomear, Mariano, sí que é de recibo entrar o mellor no tema da comida dos traballadores que fixeron o cribado aquí en Cangas, porque non é recibo que todos os veciños de Cangas teñamos que pagar esa comida cando o mellor o podería ter asumido propiamente os Sergas ou a Xunta, como proceda. De todos os xeitos, destes 120.000 euros, o recoñecemento, a maior grande parte de cartos van no recoñecemento a Sogama, nesa factura de Sogama, que son casi 80.000 euros. E, nese sentido, sí que, ao mellor, aclarar tamén por que unha desas facturas ten un importe máis baixo e a outra ten un importe tan sumamente elevado. Unha é de 18.000, cando a outra é de prácticamente 60.000. Entón, sí que me gustaría saber un pouco cal é o motivo polo que unha das facturas de Sogama é tan sumamente elevada e non o trasladei na comisión informativa, por iso eu pregunto e o traslado ao señor interventor por si pode darnos unha resposta. Sen máis, decir que o noso posicionamento no noso grupo neste caso vai ser unha abstención porque consideramos que as advertencias que se fan no informe do interventor así o requiren, nada máis. Turno de palabra para o Benega. Sí, moi boa tarde a todas e a todos. Pois eu tamén vou a facer referencia ao informe de intervención porque preocupan algúns aspectos deste informe. Reitera esa advertencia de que se está a incumplir o disposto no acordo da Xunta de Goberno local, que foi de 9 de marzo de 2020, así pon no informe de intervención, polo que se aprobaban as bases que han de reser a adxudicación dos contratos menores. E tamén di que reiteran esas advertencias respecto á realización de gastos en consignación orzamentaria, o que motiva a súa vez a emisión dun informe de reparo. Isto para min é o máis grave, incluso de toda a situación que estamos a falar deste recoñecemento extrajudicial. Porque se ben pode afectar o cumprimento da regra do gasto, se ben son facturas que, evidentemente, os proveedores non teñen culpa e teñen que cobrar, os proveedores de servizos, as pequenas empresas teñen que cobrar polo traballo realizado, sí que non vamos a aceptar que estas reiteracións de advertencias de facer gastos sen consignación orzamentaria, tal e como informa o señor interventor, e cun informe de reparo que traen a pleno. Así, o noso voto vai ser sempre unha abstención. Turno de palabra, é verdad, para o PP. Boas noites a todas e a todos. Pois creo que nos vamos a facer pesados nos argumentos que utilizamos todos os grupos cara a este recoñecemento extrajudicial de crédito, empezando polo informe de intervención que reflexa as claras que é o que se trae hoxe aquí.
aquí non se trae facturas que hubo problemas para aprobalas porque se presentaron tarde, que hai moitas delas que sí, pero xa demostraremos que a gran maioría é pola falta de crédito e por non ter recoñecido a esas deudas. O interventor declara dúas cuestións. Por un lado, se establece unha norma para os contratos menores que se pasa polo forro e se segue sin cumplir. En segundo lugar, os gastos que se siguen realizando sin consignación presupuestaria. Levámoslo denunciando 3 anos. Os reparos ano tras ano vai a máis. Empezamos no 2017 con 195 reparos, o 2018 con 250 e no 2019 con máis de 300 reparos. A gran maioría deles por facturas sin consignación presupuestaria. A liña sigue igual, pero desgraciadamente ahora estamos nunha situación moito máis complexa. A economía do Concello vai a sufrir e isto vaise pagar moi caro. Vou a falar de que un recoñecemento extrajudicial de crédito é para recoñecer facturas na súa maioría que pola súa presentación no rexistro pois non poden recoñecerse nese ano e teñense que pasar ao ano seguinte. Pero neste caso non é así, porque o 80% das facturas non é por ser extemporáneas na súa presentación, senón por non ter crédito. E é moito máis grave unha das facturas de Sogama, as de 18.000 euros, que xa foi presentado 31 de agosto, mes e medio despois de aprobar o orzamento do 2020, e xa non había crédito para aprobar esa factura. É dicir, que en mes e medio xa non se pudo aprobar algunhas facturas que non tiñan crédito contra iso. Isto demostra que tamén o documento, como así o criticamos e o definimos, o documento que se levou a súa aprobación definitiva no mes de xullo do 2020, da aprobación do orzamento, non cubría as necesidades que tiña o Concello de Cangas. E mellor exemplo é a factura de 18.000 euros que mes e medio despois de aprobarse non ten recoñecemento. Seguimos nas mesmas. Isto é non facerlle caso á intervención municipal, non tomar medidas de control do gasto, e aquí temos as consecuencias. Isto non pode seguir así. É dicir, que o 80% deste recoñecemento extrajudicial de crédito que vai a condicionar xa o orzamento do 2021 sexa porque non había crédito suficiente no 2020. Apague, vámonos. Seguirá a roda crecendo e a ver onde vai parar. Paso a voz ao Goberno. Sí, no, digo que si o señor interventor quere aclarar o tema de por que as diferencias da factura de Sogama, pois ben, se non, sigo eu co resto das explicacións. Vamos a ver, a facturación de Sogama, este importe pequeno, responde á facturación dunha diferencia do ano anterior. O importe, digamos, habitual das facturas de Sogama, que falábamos na comisión, ronda sobre 70.000 euros, 60-70.000 euros. Eso responde pois a unha facturación que fixeron, digamos, extraordinaria, con as diferencias que viñan do ano atrás. Por iso creo que non responde a unha facturación, digamos, habitual, sino que é, digamos, unha especie de liquidación con unha diferencia anterior. De todas maneras, seguindo con ese tema, hubo un tema que creo que foi interesante e bastante compartido na comisión, independentemente da cor política, que, efectivamente, concretamente, creo que foi Meche Girade, que foi unha das persoas que reclamaba, e creo que tamén Loli Hermero incidía na mesma dirección, que eu creo que polo tema da política que se sigue de reciclase, de compostase, que nos gustaría que eso se pudera derivar o que é un menor gasto, non? Na facturación. Entón, quedouse de derivar isto a mancomunidade para que, efectivamente, saber exactamente que aforro nos pode xenerar, se foi debido a que, se efectivamente existe o problema que coa COVID, creo que foi bastante público e notorio, que incrementouse o liso dunha forma notoria, pero, bueno, que ainda así quedaba claro que, comentaba incluso o señor interventor, que era tan sencillo como someter a un control ás pesases, e, polo tanto, sí que iso ímolo derivar a mancomunidade, non? Por outra banda, efectivamente, con relación aos contratos menores, todo o que poda reducirse nese sentido vai se facer. De feito, xa se informou polo señor interventor no seu momento, e cando se presenten os balances máis globais, tamén se informará pormenorizadamente, e creo que xa houve en ese sentido, a través da Central de Compras, unha política de aplicación dese criterio. A extemporaneidade, aí de firo de pío, a extemporaneidade na relación que se elaborou desa intervención está claro que é o elemento esencial. Eso non quere dicir que non se
deba e se poida facer un esforzo canto máis se vaya mellorando isto, mellor que mellor. E, de feito, nese sentido, sei que hai unha política que os números acreditan que se está traballando nesa dirección. E a diferencia entre o expediente de recoñecemento de crédito do ano anterior e o actual ascende a 498.722,55 euros. É dicir, prácticamente reducimos con relación ao expediente que se presentou con anterioridade en €500.000 de euros. Eso poderá convencer ou non convencer, pero creo que é un factor de peso, non? De momento nada máis. Doi o turno avante. Bueno, pois reiterar un pouco os argumentos anteriores, como ben decían os compañeiros, no tema do informe do interventor, novamente, porque sí que é certo que o interventor insiste moito nesas irregularidades que se dan na tramitación de contratos menores, que se están incumplindo de maneira sistemática, e por iso eu reitero, porque creo que é moi necesario que se corrixa a necesidade de motivar a necesidade de un contrato de servicios ou de suministro. Hai que motivar e decir o porqué dese contrato, establecer tamén dentro de esa motivación cal vai ser o proxecto e cal vai ser o orzamento que se vai a facer nese contrato. Quero dicir, son cousas que ás veces se pasan por alto. De feito, nesta relación de facturas incluso se incorpora unha obra nunha recoñecemento extrajudicial de crédito, se leva unha obra, non unha factura calquera, estamos metendo unha obra, e iso é algo que non debería de figurar aí. Co cal, creo que hai que mellorar, e isto diríxome directamente ao concelleiro de Facenda, se ben é certo que na comisión informativa se informaba xa deses avances que levan 6 meses funcionando xa con central de compras e o aforro que iso supón para o Concello. Creo que hai outros movementos que hai que facer en aras de mellorar moito máis, como, por exemplo, tamén decía o interventor, axustar no orzamento municipal estas cantidades de Sogama, porque isto está sucedendo reiteradamente ano tras ano, co cal haberá que tomar unha medida para axustar un pouco as cantidades que hai que orzamentar. Nada máis. Turno para o BNG. Moi breve, porque o que vou a facer é fincapé precisamente nisto último que acaba de nomear a portavoz de Avance, e que xa nomeou antes o concelleiro de Facenda. E o tema Sogama. O tema Sogama, que é un tema sangrante para os concellos, é un tema que denunciamos en múltiples ocasións, esa suba unilateral dos prezos por parte desta empresa, e o traballo que se está a facer actuando dende a Mancomunidade do Morrazo no Concello de Cangas e noutros concellos polo Plan Revitaliza, pola reducción do liso, pola reducción da tonelaxe que se remite a Sogama. Isto hai que vixialo, controlalo, comentei na comisión informativa, é algo que tendemos que trasladar, e así confirmou agora o concelleiro de Facenda, á Mancomunidade, porque o que non podemos é estar traballando nun plan que efectivamente está funcionando e hai unha reducción dos envíos que se mandan, pero temos que verificalo e temos que comprobar, e iso pasa por pesaxes dos vehículos e que Sogama non nos meta a bordo como nos meteu en múltiples ocasións con facturas que tiñamos incluso dúbidas das súas pesaxes. Reiteramos o noso voto, os proveedores non teñen a culpa e teñen que cobrar, pero sí que volvemos a insistir, as cousas teñen que facerse ben, os contratos menores, e esta pertencia grave do interventor ao respecto do cumprimento ou incumprimento do obxectivo da regra do gasto é bastante seria como para tela en conta. Nada máis. O turno do PP. Bueno, facendo un pouco mención ás palabras do señor concelleiro, lembrarlle que, en primeiro lugar, di el que é un elemento esencial a extemporaneidade das facturas, volvo a reiterar. As facturas extemporáneas representan o 19% do total do recoñecemento extrajudicial de crédito. 80% das facturas que van nese recoñecemento son porque non existe crédito para elas. É moi distinto. E iso é causado polo mal documento que se aprobou como orzamento xeral do Concello de Cangas para o ano 2020 no mes de xullo, porque vostede agora comparaba os recoñecementos extrajudicial de crédito do 2020 co 2021. Pero pense vostede que o orzamento que se aprobou para o ano 2020 empezou en funcionamento prácticamente en agosto. E que, se en 5 meses vostede considera que é moi pouco
120.000 euros de recoñecemento xudicial de crédito, que a maioría é por non haber crédito, apaga e vamos. Despois, falar de Sogama, falan da mancomunidade, falan de outras cuestións. Sogama ofreceu fai máis dun ano unha rebaixa do 2% a mancomunidade do Concello desde o Morrazo na súa facturación a cambio de que tomara a medida de modificar a ordenanza fiscal que fixo a mancomunidade. Pois nada. Lóxicamente, había unha oportunidade aí de rebaixa da factura que, por as cuestións que sexan, non se levaron a cabo. Está ofertado esa cuestión desde finais do ano 2019. O interventor creo que foi bastante claro no seu informe. Hai dous problemas moi gordos que se veñan arrastrando anos tras ano e non ante isto é dicindo que isto xa ven causado polo orzamento xeral, non podemos máis que votar en contra desta proposta. Turno para o Goberno. E a maiores deso, tamén aproveito para decir que sistemáticamente Sogama fainos trampa, porque evidentemente pon habitualmente unha serie de requisitos que pon moi difícil a veces de cumplir. Non? Igual que no tema que comentaban, la dos gastos da COVID, da comida esta, do cribado, cando resulta que despois os concellos tuvemos que asumir dunha forma brutal toda a crise da COVID con unha axuda prácticamente inexistente, unha desasistencia absoluta, por parte dos organismos públicos que evidentemente teñen capacidade sobrada orzamentario para que puderan afrontar esta situación. Sin embargo, non foi así. Por lo tanto, como dicía antes, vai seguir insistindo a través da central de compras e dun control máis exhaustivo, vai seguir na mesma línea, pero eu creo que o dato que comentaba antes non tira para nada por terra os argumentos do señor Millán, nada máis. Bueno, procedemos á votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Aprobada por 8 votos. Aprobada por 8 votos. Pasamos ao punto 3 da orden do día. Proposta de alcaldía sobre a aprobación do proxecto de solicitude das axudas da Deputación do Pla Concellos, da línea 1. Decir que a línea 1 da Deputación é unha línea que permite facer proxectos para este Concello, ven por unha cuantía de 782.912 euros e donde este ano, por primeira vez, se nos permitía retrotraer de aquí un 20% para poder axudar a sectores que se visen afectados pola pandemia. Entón, a proposta que se fai por parte deste Goberno son diferentes obras urbanísticas e, ademais, a reserva de 150.000 euros dese 20% da línea 1 para o sector de hostelería, do turno de quendas. Avante. Ben, eu vou trasladar o mesmo que trasladei en comisión informativa. Avante foi o único grupo que asistiu na Xunta de Goberno local por distintas circunstancias que non veñen a conto, e para nós foi unha sorpresa bastante desagradable atoparnos coa proposta que se levaba a pleno para o Plan Concellos. E foi unha sorpresa bastante desagradable porque levábamos semanas traballando con distintos listaxes, intentando establecer prioridades, intentar traballar na maneira máis equitativa e intentando chegar ao mellor de que maneira se pode chegar a todas as parroquias cos investimentos, traballas facendo números e traballas o mellor facendo propostas e no último momento, cando tes que levar as cousas ao pleno, resulta que o documento que che poñen diante é outro completamente distinto. Para nós foi moi desagradable, de feito, repito a palabra porque eu mesma
me pareceu prácticamente unha tomadura de pelo, unha pérdida de tempo, vir o Concello para ao final acabar traballando de esa maneira e presentando este plan Concello que, para o noso modo de ver, é un plan Concellos pouco equitativo coas parroquias, porque, de feito, para a parroquia de Aldán, por exemplo, non hai ningún investimento, e inclúyese tamén unha partida importante para, como ten que ser, por suposto, para tamén actuar nas beirarrúas Viso e Gresario. Asúntase o convenio de colaboración asinado entre o Concello e a Deputación con un erro importante que o anterior alcalde dixo que se corrixiría e, aínda así, seguiuse adiante e asinouse un convenio que di que se solicita a transferencia do vial da estrada provincial 1001 Cangas Coiro a Madalena. E isto era algo que se iba a eliminar do convenio e continúa manténdose dentro do convenio. Nós non estamos dispostos a continuar traballando desta maneira. Nós consideramos que teremos que traballar dende o consenso, que é necesario que se dialogue e que se planifique con moita antelación cales son as prioridades deste Concello, traballar para a veciñanza e non desta maneira, e moito menos facendo a chantaxe que se leva facendo ao noso grupo para que apoiemos unilateralmente unha proposta na que non tuvimos oportunidade de participar. E digo que non tuvimos oportunidade de participar porque se nos presentou directamente nunha xunta de goberno local e non tiñamos coñecemento de que se iban a levar esas propostas. Polo de agora, nada máis. Esperarei a segunda quenda por si teño que engadir algo máis. Doulle o turno ao BNG. Sí, boa tarde de novo. Bueno, pois o BNG de Cangas o fixo público e indicou que non apoiaría as propostas deste equipo de goberno actual que aparecen impostas e non consensuadas. Fixo o público e reiterámolo. As propostas que se levan a este vindeiro pleno, como este plan Concellos, aparecen sorpresivamente cun listado novo, así comentaba tamén a portavoz de Avante, que nada ten que ver coas propostas que presentaron cando iniciaron as supostas negociacións coa oposición municipal. O BNG traballou con estes documentos que se estaban manexando, o presentado polo anterior alcalde nunha xunta de portavoces, foi no mes de xaneiro, que estaba aberto a suxestións, e o presentado pola Concellería de Facenda. Son os documentos que estábamos manexando. O Goberno sabía que tiña que negociar, sabía eu, e xa o sabe desde decembro, que tiñan un borrador deste plan Concellos. Se tiveran interese real en traballar e sacar adiante o plan Concellos, xa terían encargado con tempo suficiente diferentes proxectos para iniciar a negociación e ter os proxectos preparados. Coñecen os importes desde xaneiro. O día 14 anunciouse que había 3 meses para falar e presentar as solicitudes. E as xuntanzas e reunións para este plan foron escasas. E non só iso, sino con proxectos e obras que empoñen sen negociar. Bueno, isto xa é unha falta de rigor, falta de traballo e de intereses partidistas que é o que está movendo o parecer a este goberno. As amenazas e chantaxes que se están lanzando a este grupo municipal, tanto dentro da alcaldía como directamente como de outros grupos, as falsas insinuacións de exixencias, como a frase utilizada de que hai dromeo, o asombro polas declaracións públicas dos grupos da oposición e as acusacións de deslealdade, é o xeito de actuar de quen non ten argumentos para justificar este descontrol, a irresponsabilidade dun goberno dividido e incapaz. E son así de dura. No BNG sempre fomos claros. O reparto debe ser equitativo nas 5 parroquias, algo que desapareceu, xa que incluso, como comentaban xa, hai parroquias que non ten ningún investimento. Seguimos defendendo que o listado de actuacións deben atender as necesidades urxentes con listados establecidos baixo criterios técnicos e prioridades, atender os servizos públicos e cubrir carencias, e mantémolo. Presentan in extremis, a poucos días desta sesión plenaria, un listado modificado, imposto, e unha situación surrealista, onde os propios socios de goberno atácanse entre sí utilizando o xogo sucio para chantasear a oposición municipal, mentíndolle a veciñanza para tapar as súas propias carencias e a nula capacidade de xestión. A prepotencia da que fan gala e de querer facer e desfacer con actuacións lembran modos caciquís de outras épocas. Hai quen quere que nada mude, e outros gañar o poder a custe do que sexa.
Así non vai a ser. Criticamos a decisión de incrementar os gastos nunha estrada provincial, criticámola na Comisión Informativa e reiterámola. Porque desde que se iniciaron os trámites vendeuse como un logro de algúns concelleiros, pero se está incrementando o custo da obra a conta do Concello, obrigando a renunciar, dedicar os cartos que nos corresponden a actuar nos viais municipais, que é para os que estaban destinados, por ter que metelo para estas actuacións que ten que facer a Diputación Provincial. O xogo sucio que utilizaron contra o BNG durante o anterior mandato e a campaña electoral con este proxecto e outros siguen a facelo e siguen a repetilo, intoxicando con mentiras e difamacións e cargando sobre outros a súa propia irresponsabilidade. Está claro que a obra é importantísima, e reitero-o. Hai que executala canto antes, leva moitísimo tempo enquistada. Logo do traballo do anterior mandato, a negativa da Diputación de cubrir todos os gastos para conseguir as cesións e, a pesar do esforzo de boicotear o proxecto por parte de algunhas persoas, xa é hora de que se poñan en marcha as obras. Pero está claro que a Diputación Provincial non actúa con Cangas con respeto. Basean toda a colaboración con o noso Concello nos importes dos plan concellos, con cofinanciamentos e incrementándose partidas deses cofinanciamentos, cando están actuando nunha estrada que é súa e que é da súa titularidade. Xa nos corresponde a noso mantemento a posteriori de realizar esa obra. Denunciamos estas administracións supramunicipais, Estado, Xunta e Deputación, que venden grandes investimentos e axudas para os sectores nestes graves momentos de problemas sociais e económicos que na realidade non resolven e cargan sobre os concellos co cofinanciamento e cargan a responsabilidade de atender estas necesidades restando dos importes que lles corresponden ás administracións locais máis pequeniñas e con menos recursos. A utilización do Plan Concellos sabemos que é máis fácil para este Goberno que restar dos orzamentos municipais das partidas en algunhas áreas que poderían utilizarse para atender o que agora é prioritario, as necesidades sociais da veciñanza. Continuarei na segunda tanda. Turno de palabra para o PP. Boas tardes a todos. A Xunta de Portavoces o Partido Popular e de Cangas descoñecía o reparto das obras desta liña 1 do Plan Concellos de Cangas por 2021. Outros grupos algo o coñecían, nós non. Polo que queríamos é deixar claro o talante negociador e de consenso deste Goberno. Unha vez feito público esta lista de obras, decir que todas estas e máis que son necesarias, pero moitas veces os cartos son os que son e que o Goberno ten a obriga de administralos en base a certos criterios. Criterios que deben de ser as prioridades, criterios que deben de ser as urgencias, criterios que deben de ser xustos e equitativos con todas as parroquias e todos os veciños, criterios que deben de ser as titularidades onde se invirten os nosos cartos municipais. Analizando a listaxe de obras, atopámonos con curiosidades de obras que aparecen por sorpresa, sen justificación da súa urxencia, sen justificación da súa prioridade sobre outras que sí podían ser. Atopamos cunha obra de 75.000 euros en Muros, como anexo a unha obra dun convenio de urbanización do Viso Iglesario. Convenio asinado cunhas cuantías económicas totalmente pechadas. Con esta obra, anexo de 75.000 euros, rómpese e desvirtúa as aportacións do convenio, que a maiores é unha inversión con cartos dos cangueses nunha carretera da Diputación. Atopámonos cun reparto injusto e discriminatorio. Coiro e Darbo tocan unha pequena pedrea deste plan Concellos e a parroquia de Aldán tocanlle 0 euros de inversión. 0 euros. Se iso é o seu reparto xusto e equitativo entre os veciños de Cangas que pagan os seus impostos, alá cada un coa súa conciencia. Quero recalcar e matizar que o Partido Popular de Cangas non está en contra de ningunha obra, ao contrario, cantas máis mellor, pero hai urxencias e ser equitativo con todos os veciños. Nada máis. Fálase de equitativo e fálase de que todas as obras son necesarias, completamente todas as obras son necesarias. E equitativo é, o que pode ser é que non gusten, pero equitativo é, e o vou aclarar. Aldán vai executar agora mesmo a rúa de Sartasens con remanentes. Falta nada, en cuestión de días estará funcionando. Sí, señor
Sí, señor Rafa, é que sí. E se non, quitaremos as fotos uns días, o chamarei para esa foto, vale? O parque de Socotelo tamén, creo que tamén queda en Aldán, non? É dicir, esas son obras que se van a empezar nuns días. Coiro leva tres rúas en concreto, leva o IO dúas obras e leva Darbo. Tal vez non sean as que gusten, eu recoñezo. Se algo me culpo neste plan concellos é que en estes 30 días non fora capaz de sacar outro plan concellos. E me culpo moito, non se pode imaginar nestas últimas semanas. Pero en 30 días dunha alcaldesa dunha área que ni siquiera é a dela, sinceramente, estou en eso. O máis importante para nós, para min e para este goberno é a liña 1 pola parte que se dedica ao sector da hostelería, é un 20%. Eso fai que esa liña 1 baixe nun importe moi importante e eso nos obliga a reducir obras. Eso nos obliga a reducir nesa listaxe. Me sorprende tamén, por outro lado, que diga que non coñecía ese listado, que é sorpresa. Ben, eu tamén lle podo decir que eu tampouco o coñecía, pero sí que me sorprende que depois me diga que lle aparece algunha obra de sorpresa, é dicir, se non coñecía o listado, porque lle aparece unha obra de sorpresa, deberían lle aparecer todas de sorpresa. ¿No? É algo que me parece un pouco raro. Listado modificado, digo, do listado que se traslada os grupos de goberno, e é certo que non eran as miñas áreas, nin eu estuve nas negociacións, pero polo que eu puiden estes días ver, solamente hai dúas modificacións dese listado e son certamente os muros da rúa Viso Igresario e a obra de Nazaret. Esas son as dúas modificacións respecto ao listado orixinal. O resto das obras están nese listado orixinal. Digo aquí, e que quede claro, é dicir, si o que pon o problema neste plan concellos son os muros da obra Viso Igresario, eso podemos quitar un acordo aquí de retiralos deste plan concellos e eu en Semana Santa presento outro proxecto máis dese listado. Eso sí que o podo ofrecer, non podo ofrecer moito máis. Eu chamei a Deputación para facer a prórroga dese plan concellos, non se nos concede a ningún concello. Todas as obras son necesarias, e que o son todas. Eu non digo se unhas poderán ser mellores ou outras. Asumo a responsabilidade de non haber sabido negociar con vos. O podo asumir perfectamente, me toca facelo, pero sinceramente creo que sería moi injusto, porque non é para este goberno, é moi injusto que Cangas se quede sen o plan concellos, porque a situación que temos en este momento non é para poder perder ni un solamente euro de recursos e investimentos. Paso a palabra ao grupo de Avante. Si ben estou de acordo en algúns dos argumentos que acaba de trasladar a alcaldesa, nesto último que lle podo dicir é que si Cangas se queda sin o plan concellos é precisamente pola incapacidade para xestionar e para traballar por parte do goberno municipal. E eses son as persoas que tiñan que ter planificado, organizado e xestionado este plan concellos con tempo, traballalo cos grupos da oposición e traer unha proposta pechada e consensuada a este pleno. O que non se pode é no mesmo día do pleno traer este asunto collido con pinzas e a ver se temos a sorte de que os grupos nos voten a favor deste asunto. Esta non é maneira de traballar. Sodes un goberno en minoría e vos sabíades que tiñades que chegar a consensos para tratar de aprobar o plan concellos. E esa ten que ser a dinámica de traballo. Non se pode traballar improvisando e traendo o que me dá a gana e despois vir pedindo por detrás que, por favor,
aprobádeme o plan concellos. A min esta maneira de traballar a min non me parece ben. E de verdade que o enfado é moi grande por parte do noso grupo, porque non se fan ben as cousas, non se traballa ben, e os únicos responsables políticos da mala xestión do plan concellos sodes vós como goberno. E o digo enfadada porque no día de hoxe e no día de onte o que me parece moi irresponsable como políticos é que se chamen aos colectivos para que sexan os colectivos os que falen cos grupos políticos. Porque recibín chamadas de distintos colectivos que se ven afectados porque se non se leva adiante o plan concellos, eses colectivos, falo de colectivos veciñais, colectivos de distintos sectores económicos do Concello de Cangas que se poñen en contactos preocupados, oes, que pasa? Explícame que é o que pasa. E son o grupo de goberno o que está alertando a veciñanza para que nos teñamos que poñer, para que teñamos que explicarnos cal é o motivo polo que non se saca adiante un plan concellos. Carai, pois que ben traballamos, non? Que nin siquiera teña a decencia, señora alcaldesa, de chamar aos grupos directamente para falar directamente con tempo, non 2 horas antes do pleno. De verdade, nós non vamos a apoiar o plan concellos simplemente polas formas, nin siquiera vou a entrar en cales son os proxectos prioritarios ou non, porque tamén estou moi de acordo co que se dixo nese sentido, de que todo é necesario, e claro que hai moitas necesidades, e todas as obras van a ser benvidas, porque todos os barrios teñen necesidades. Agora, desta maneira, non. Turno para o BNG. Sí. Vamos a ver, unha das cousas que vostede dixo, señora alcaldesa, se non copiei mal, é que só había 2 cambios neste documento que se presenta, que só había 2 cambios respecto ao documento anterior. Non, señora alcaldesa. Hai moitos máis cambios porque o documento anterior non estaba consensuado. Era un documento aberto, era un documento no que se tiña que traballar e era un documento onde todas e todos deberíamos ter feito propostas. Nos así o fixemos cando estábamos nesas supostas negociacións. Trasladamos as nosas propostas, pero era un documento aberto. O que se nos trae é un documento totalmente diferente, porque nin ese estaba acordado, ese documento no que estábamos traballando, nin esas obras a maiores que aparecen estaban faladas, nin sequera nomeadas. E aquí non se trata de obras, de unha obra así, quita esta, pon outra. Non se trata diso. Ese non é o problema que hai aquí. Todas as obras son importantes, todo o que se faga po Concello está ben feito, porque todas terán unhas máis prioritarias que outras, pero son boas. Pero que non falamos de obras, isto non é un cambalache, isto non é un mercadeo de agora cambio esta obra e agora poño outra. Non se trata diso. Pero se estuveron chantaseando a oposición municipal, chamando, como decía a portavoz anterior, chamando os colectivos para poñer os grupos municipais da oposición contra as cordas se non apoiábamos este plan concellos, mentindo descaradamente do que podía pasar ou non podía pasar, cando ainda nin siquiera os grupos ainda nos pronunciáramos no sentido do noso voto. Iso é o grave desta situación, que nin se negocia, nin se fala, e se sigue exactamente igual como se empezou con este mandato. Todo o goberno municipal, e digo todo o goberno municipal, non somente a responsabilidade da alcaldía, sino todo o goberno municipal, é responsable de que nada mudara desde que comezou este mandato. Fixeron o que vostedes quixeron, gobernan en minoría como vostedes quixeron, con 8 concelleiros e concelleiras, non teñen en conta o interese xeral, só o interese partidista, ningunean a oposición, chantasean cunha clara mostra de ineficacia e incompetencia. E no BNG estamos para defender os intereses da cidadanía e veciñanza canguesa, non para tapar as carencias, calar e facer seguidismo das nefastas políticas que están a facer. Non imos ser partícipes deste cambalache e nestes momentos retirámonos porque non queremos participar máis neste cambalache político neste punto. O PP. Bueno, decir que se equitativo é deixar a parroquias con 0 euros de inversión, pois volvo a repetir que cada un coa súa conciencia.
os seus fracasos por falta de xestión, por falta de talante, por falta de negociación e consenso, do grupo de goberno non se lle pode botar a culpa o que é a oposición. Non se lle pode botar a culpa. A culpa é vosa por non saber esa xestión, por esa falta de talante, por ese consenso, con estes dos grupos. Creo que ningún grupo da oposición creo que se negou a coller e a sentarse a falar deste tema. Creo que ningún. E falo xa por algún grupo, non só por o meu. Por se alguén non lle quedou claro, non estamos en contra de ningunha obra. E creo que quede claro, porque o que decían os meus compañeros antes, andan dicindo, por aí, metendo cizaña con algunhas asociacións, de que iso, que estamos en contra de algunhas das obras. E volvo a repetir, non estamos en contra de ningunha obra. O que criticamos son como se fan as cousas e a falta de criterios xustos cos veciños. Esa obra de 75.000 euros en muros como anexo a ese convenio de Viso e Iglesario, queremos que se faga. E non só 75.000 euros, senón máis. Pero como titular desa carretera, quen ten que poñer os cartos é a Diputación e non os cangueses. Como está asinado no convenio, e así se fixo sempre o que fixo a Diputación, cando lle tocaba facer os muros, os pagaba a Diputación. Consideramos que despois desa nova firma do convenio, no ano 2020, ainda fai pouco, cun persuicio para Cangas, entendemos que foi un persuicio para Cangas e cangueses, e paso a citar unhas cifras, antes dese convenio tiña unha cantidade asinada de 1.050.000 euros. Agora ten 1.035.000 euros, 15.000 euros menos de inversión. Antes o Concello aportaba 150.000 euros, agora o Concello aporta 207.000 euros, 57.000 euros máis. Antes a Diputación aportaba 900.000 euros, agora a Diputación aporta 828.000 euros. É dicir, 72.918 euros menos. En conclusión, os cangueses, os sumamos todos, perdemos 144.000 euros. E, resumen, que menos que fagan os seus propios muros o que a Diputación. Esa obra que ten que asumir aí a Diputación e nos destinar eses 75.000 euros a arranxos de camiños dos veciños. E nada máis. O único que podo decir é que o Plan Concello nos haya non é algo que vai a facer sufrir a nivel este goberno ou a quen se lle retira a opción e esa axuda e esa posibilidade realmente aos veciños e as veciñas. Eu non lles estou pedindo voto para min en ningún momento. E son consciente e así o fixen e si chamei persoalmente e si me reunín. Tal vez non coa eficacia que debería haber tido, o recoñezo, pero sí que creo que sería moi injusto, verdadeiramente moi injusto, que a veciñanza de Cangas perda o Plan Concellos. Posiblemente as cousas se puderan haber feito mellor, seguro, non o vou a dubidar. Nin eu mesma estou contenta desa situación. Ben? Sei que non é excusa decir que levo 30 días. Tamén o acepto, posiblemente o teña que aceptar. Ni sequera era a miña área antes, co cual para min o tema do Plan Concellos é completamente novidoso. E aínda así, con todo eso, o único que pido a esta corporación é que se saque o Plan Concellos non por este goberno. Obviamente, aceptamos todas as críticas. Pedimos que se saque o Plan Concellos pola hostelería que precisa desa axuda. E pido sacar ese Plan Concellos por eses investimentos que moitas das parroquias si precisan eses investimentos. Moitísimos dos proxectos que están aquí os coñecen, saben que están en moi malas condicións, e, sinceramente, na cuestión de técnicas, así valoraron cuáles eran, digamos, que os máis urxentes. Igualmente, era imposible poder meter este ano a totalidade do Plan Concellos nesas obras, non podíamos chegar á totalidade desas obras, porque primeiro temos que cubrir a hostelería e en eso estivemos todos partícipes na mesa de comercio e eso todo o compartimos en moitas das nosas charras
intento de conciliar eso, porque todos, e aí os recoñezo, todos temos claro que a axuda á hostelería debemos facela. Entón, acepto as críticas, acepto totalmente as críticas a este goberno nese sentido e procurarei poñerme máis veces en contacto con vostedes. Pero pido que se saque o plan Concellos pola veciñanza de Cangas e principalmente, o digo firmemente, polo sector da hostelería, porque cos orzamentos que temos no propio Concello non poderíamos emitir as axudas que nos poden quedar, porque non sabemos se nos presentaremos en unha nova onda despois de Semana Santa e a propia hostelería teña que volver a pechar. Entón, fagámoslo xuntos, fixemos o tema da hostelería na mesa de comercio e estou segura que se pode sacar sen ningún tipo de problema. Nada máis. Procedemos á votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Rechazado, ¿no? Plan de Concello rechazado. Pasamos ao punto 4 do día, que é sobre a modificación da ordenanza reguladora da prestación patrimonial do carácter público non tributario polos servicios vinculados ao ciclo integral da auga do Concello de Cangas. Esta proposta, houve que traer esta proposta como proposta de alcaldía, pero xa era un acordo plenario presentado polo Partido Popular, a petición era do Partido Popular, houve un acordo plenario e agora se trae aquí para facela tal. Entón, o PP quere falar sobre a proposta? Eu creo que debo ser breve neste asunto. Hai unha moción aprobada no pleno do 4 de decembro, donde se acorda modificar a ordenanza fiscal en pro de que haya 2 meses de plazo de período voluntario de cobro e que o cobro dos recibos domiciliados sexa na última quincena dese período. Aprobouse e agora cumplir a vontade desta sala. Turno de palabra da Amante. Victoria. Ben, nada, non vou entrar moito propiamente na proposta. Entendo que executar un acordo plenario que estaba aprobado en pleno. Espero que pouco a pouco se vayan executando todos os acordos plenarios que hai pendentes tamén. E, no que o asunto penso que é un tema suficientemente importante como para sacar adiante no tema da ordenanza fiscal, nada máis. Turno de BNG. Ben, desde BNG xa coincidimos no pleno do día 4 de decembro, que foi cando se tratou este tema, no carácter discriminatorio e insusto dese pago destes recibos entre as persoas que teñen domiciliado e os que non teñen domiciliado, eses 2 meses que había. Falámoslo xa daquela, apoiamos, así foi a proposta que presentaran, esperamos que favoreza, como sempre, os intereses da veciñanza, nada máis. Segunda ronda, que pasamos a votación. Veña, pasamos a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos ao punto 5 da orde do día, proposta de alcaldía sobre a delegación da fase instructora das multas de tráfico. Este era o convenio que o Concello ten co Coral, esa amplía en sí o servizo e iso fai que se mellore na rapidez e na cuantía o cobro das propias sancións. Dou turno de palabra para Avante. Nesta proposta eu sí que quixera preguntar na alcaldía cal é a necesidade o mellor de transmitir estas competencias cando realmente
pois creo que nos últimos meses sí que se aumentou a plantilla da Policía Local e era algo que viñan desenvolvendo dentro dese departamento. Entonces, bueno, despois desta proposta, pois quixéramos saber tamén pois cal é o custe, canto lle vai a custar ao Concello o traspaso destas competencias, porque tamén nos parece bastante importante o dato e, bueno, despois de ter rechazado, como se rechazou no pasado tamén, o convenio coa Xunta para a xestión das multas polo tema do COVID, pois que agora se presente esta proposta pois nos chama bastante a atención. Entonces, bueno, polo de agora nada máis. Turno de Benega. Sí, moi breve. Delegará no oral a tramitación de todo o expediente que conleva as multas de tráfico, pois descarga o traballo que o Departamento da Policía Local estaba a facer. Resulta curioso que agora que hai máis persoal que antes, pois agora a Policía Local decide descargar ese traballo, non? Esperamos que agora teñan máis tempo para reorganizar e organizar o servizo, porque ese servizo da Policía Local necesita unha organización e reorganización urxente. O tempo que gañan con esta medida, bueno, pues que se dediquen a realizar as funcións que lle corresponden e así pues, tendremos máis policía na rúa, nada máis. O turno do PP. Sí, moi boas tardes. Pois nós un pouco tamén coincidimos en este tema pois como os demais compañeiros e reafirmamos un pouco pois xa que se está facendo, se vai facer pois esta ampliación, digamos, pois a colaboración dos municipales, sea nas rúas ou sea en outros ámbitos, pois sea masificado porque efectivamente se ha incrementado o que os membros da Policía Municipal, pero tampouco estamos en desacordo en que todo o que sea colaborar entre organismos públicos, benvido sea, sobre todo para facilitar e recortar ou agilizar todos estes trámites para darlle servicio, como non, pois a todos os cangueses e as canguesas. Isto é unha modificación que nos ofrece oral a raíz justamente de toda a situación que se dá da pandemia. Oral non tramita multas COVID, digamos, entón non entra aquí dentro, se o fai outros organismos que teñen contratos con outros concellos, pero a veces esos outros entes sí que o que fan é ampliar o tema das multas. Entón, oral o que fai é ofrecernos a opción de poder tramitar a multa desde a primeira vía. Recordar, imagínome que o saben, nos rexeitamos o convenio coa Xunta de tramitación das mascarillas, querendo convencidos de que non era competencia municipal, e posteriormente, como moitísimos outros concellos tomaron a mesma decisión que este concello, acaban de sacar unha norma para obligarnos a que o fagamos. A competencia que non tiñamos e que en aquel momento nos recoñecíamos e defendíamos que non a tiñamos, e aquí se aprobou non firmar ese convenio, agora se nos acaba de impoñer totalmente, excepto as de peche perimetral, o resto non las acaban de obligar a coller como competencias. Este caso, o que se busca é justamente reducir os tempos da tramitación das multas. Oral xa tiña a vía executiva, no Concello sí que se estaban a demorar moito tempo e nos pareceu unha opción de poder ampliar ese convenio bastante importante, porque certamente creo que a policía debe estar para outras cousas e non para ese trámites. En este momento sí que é certo que temos máis plantilla e esperemos que pronto eso se poida visualizar realmente, buscamos realmente como unha ferramenta de tramitación máis urxente e que se poida recadar todas as accións que se poñen no Concello. Avante. Sí, bueno, nos pensamos no seu momento, pois eso, de se hai máis persoal no Departamento de Policía, esa posibilidade de que fose unha competencia deles e que houvese unha xestión directa por parte dese departamento, porque eu penso que incluso propiamente a veciñanza incluso lle pode ser máis fácil que nesa primeira fase instructora das multas e demais o mellor, que sexa incluso máis fácil a comunicación a través do Departamento da Policía, como se viña facendo, non a través do oral, non sei, nada máis. Turno do PP? Sí, nada máis, só unha cousa. Nós tamén creemos un poquinho que, bueno, que a Policía Municipal, como decía vostede,
ten, creo que, outros cometidos máis importantes ao mellor no pobo, e creo que, por nosa parte, benvido que haya entre administracións unha colaboración. En este caso, benvida sea, e se se poden agilizar os trámites, moitos mellor. Nada máis. Pasamos á votación da proposta. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? O punto 6 o retiramos da orde do día. Sí. O punto 7 retiramos da orde do día a notificación e modificación das dedicacións exclusivas e parciais. Porque decidimos retirala do día. Punto 7, pasamos... Bueno, vale, sí, vale, claro. O punto 7, vamos a pasar á moción de avante sobre normalización lingüística no Concello de Cangas. Doilles o turno. Presentamos esta moción, xa levamos un tempo traballando nesta moción sobre a normalización lingüística dentro do Concello de Cangas, porque o propio Concello carece dun servicio de normalización lingüística que fomente o uso do galego. Consideramos que é imprescindible que esta Concellería se dote de todos os recursos materiais e humanos para poder abordar un plan de normalización lingüística para o noso Concello. Estánse dando situacións dentro do Concello bastante inverosímiles, incluso a través da telefonía ou incluso nas redes sociais, de determinados comunicados que se fan con moitísimos erros ortográficos e gramaticais ou incluso errando no uso do galego. Incluso propiamente chamando ao Concello de Cangas sale unha voz na centralita que fala en castelán, cando iso é moi sinxelo de modificar. Simplemente unha locución que pode que se pode gravar en galego e perfectamente se pode facer un uso da linguaxe máis correcta dentro do noso Concello. Esta moción está moi enfocada neste sentido, sobre todo a nivel interno dentro do Concello, porque sí que é certo que son moitas as persoas que incluso no seu traballo e a nivel administrativo pois non empregan o galego e consideramos que é suficiente toda a normativa que hai dentro do Concello, tanto no ROM, como figura aquí nesta exposición de motivos, como na propia ordenanza reguladora do uso do galego dentro do Concello de Cangas, que sí que existe a ordenanza de normalización lingüística do Concello e creemos que é moita a documentación que existe na que se intenta que todos os concelleiros e que todos os traballadores prioricen o uso do galego no seu traballo. A comunicación cara ao exterior quizáis é o máis sangrante de todo e o que máis se debe coidar como institución. A administración local é quizáis a administración máis cercana a toda a veciñanza e debe de tratar de, na medida do posible, correxir todas as eivas que poidan ter no uso do galego. Na comisión informativa incluso falábamos que os propios concelleiros, cando estén exercendo as súas competencias como tal, les deberían de empregar o uso do galego e en moitos casos non se dá esta situación. As propostas de acordo, paso a leelas, pedimos que se redacte e se presente neste pleno para a súa aprobación unha nova ordenanza de normalización lingüística do Concello de Cangas, pois a que estemos está prácticamente obsoleta. Dotar de recursos humanos e materiais ao Servicio de Normalización Lingüística do Concello para garantir o cumprimento da ordenanza e para a posta en marcha de un plan de normalización lingüística. Revisar a toponimia e o rueiro municipal se proceda á súa corrección en documentos tan importantes como pode ser o inventario de bens municipais ou o borrador do Plan Xeral de Ordenación Municipal.
Recordar a todos os cargos públicos do Concello a súa obriga moral de expresarse en galego nos actos públicos celebrados en Galicia, sempre que a intervención sexa por razón do propio cargo, tamén de xeito preferente nos debates plenarios e nos órganos colexiados. Normalizar entre o persoal do Concello de Cangas o uso administrativo e coidado da lingua galega no seu desempeño profesional, coidar a ortografía e a corrección lingüística en comunicados públicos e textos informativos para garantir o bo uso da lingua galega por parte da Administración. Estas son as propostas de acordo, nada máis. Turno de palabra de Benega. Ben, certo é o dano que se fai de xeito sistemático continuado a nosa lingua. A falta de cuidado da administración local coa lingua demostra unha atitude política de total desleixo con respecto das súas obrigas legais en materia de lingua e normalización. E obriga das administracións públicas, todas sabemos, fomentar o uso do galego en todos os eidos e sempre coidando a corrección, pois a situación actual e as perspectivas de futuro do galego son preocupantes por causa dunha situación de diglosia con respecto do español. Para o BNG, conservarmos a nosa lingua, que é a esencia do noso patrimonio cultural e da nosa identidade propia, exixe por parte dos poderes públicos un mínimo respecto pola fala histórica e mayoritaria do pobo galego. E haberá neste Concello, e mesmo neste pleno, ao mellor, quen justifique, ás veces, con algunha das frases recurrentes, como esa de non me sinto menos galega que por non falar galego, que falando castelán son tan galego como calquera que fale galego. Bueno, pois eu voulles recomendar a lectura dun libro ameno, de fácil comprensión, curtiño, 55 mentiras sobre a lingua galega, análisis dos prexuizos máis comuns que difunden os inimigos do idioma, que dá resposta a esta frase, entre outras, deste xeito. Se un galego non fala galego, polo motivo que sexa, inercia, noutra lingua, preguiza, prexuizos, pero tampouco respeta a quen o fala, nin defende o uso público do galego, nin defende o xusto equilibrio e normalización de usos entre as linguas oficiais, nin quere que os seus fillos falen ben tamén do galego, menospreza a quen usa o galego e non toma partido pola lingua do país desfavorecida e asoballada, segue sendo un galego, pero é un galego renegado que padece a síndrome de Michael Jackson. O negro que non quería ser negro, que renegaba dos seus, que quería ser branco e derivou nun triste androide. Este é un texto dese mesmo libro. Recomendo a súa lectura a todas aquelas persoas que siguen afirmando esas frases tan recurrentes. Dotar de recursos humanos e materiais ao servicio de normalización lingüística é imprescindible e así o levamos defendendo desde vai tempo no BNG. Sempre hai que incidir que oficialmente o idioma do Concello de Cangas desde fai anos e aprobado é o idioma galego. Isto foi aprobado en pleno fai moitísimos anos. E tamén lembrar que no acordo de investidura do 2019 figuraba expresamente e a proposta do BNG o seguinte punto: compromiso do uso da lingua galega como lingua oficial do Concello de Cangas. Reiteradamente, desde a oposición están presentando propostas para facer cumprir os seus compromisos. Póñanse as pilas e que o noso idioma non sufra as consecuencias da inanición. Votaremos a favor. Palabra para o Goberno. Sí, a min pareceme tamén fundamental crear un servizo de normalización lingüística. Todo pasa por ter un técnico de normalización lingüística que poda facer tamén ese traballo e concordo cos 6 puntos da moción. Incluso tanto traballo dentro do Concello tamén como fora, pero fundamentalmente tamén dentro do Concello. Por lo tanto, estou a favor e vou votar a favor. Turno de palabra para o PP. Vale, boa tarde a todos. Realmente creo que ser galego é xa unha sorte e ter unha lingua propia que nos identifique como tal é un privilexio. Temos a obriga de facer que a nosa lingua creza con nós. Ese é un ben imperecedero que podamos transmitir de xeración en xeración. Con todo isto, direi que apoiaremos sempre todas as mocións que pelexen por garantir dentro do noso Concello o uso da nosa lingua en todos os documentos, informes, locucións e comunicados que surdan no mesmo. Existen numerosas ferramentas postas a disposición de todos os traballadores municipais para que isto sea unha realidade. E todos temos que dar exemplo e cumprir coa nosa lingua. Somos os representantes dos cidadáns de Cangas e todos eles son, por nacer ou por residir en Cangas, galegos de pro.
Así que sexamos íntegros e cumpramos coa obriga de levar a nosa lingua en todas as nosas manifestacións. Con todo isto direi que apoiamos completamente a moción con todos os seus puntos, nada máis. Turno para avante. Agradecer as palabras de todos os grupos e o apoio a esta moción, dirixirme ao concelleiro de normalización lingüística e pedirlle que, ademais dos medios materiais e humanos e a creación propiamente dese servicio, que hai cousas moi pequeniñas que xa se pode ir encamiñando, moitas delas están na exposición de motivos desta moción, entón, que eses pequenos pasos ás veces sí que son moi importantes tamén e que poidamos ir avanzando, nada máis. Turno para o BNG. Procedemos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Procedemos ao punto 8 da moción do BNG sobre transferencia da AP9 a Galiza e hai unha emenda de expedente do PP. Entón, primeiro deixo que o BNG defenda a súa moción. Ben, boa noite a todas e a todos. A autoestrada AP9 é unha infraestructura vital para a nosa economía e para o noso pobo, xa que é unha infraestructura que vertebra de norte a sur o noso país. A pesar da súa importancia estratégica, esta infraestructura ten unhas tarifas abusivas que son un verdadeiro lastre para a nosa economía e para as persoas que se ven na obriga de ter que empregar esta infraestructura. É dicir, a historia da AP9 é a crónica dunha discriminación con Galiza que nos ten costado miles de millóns de euros en peaxes. Compre lembrar que a concesión desta autoestrada que remataba en 2013 e que aínda temos que seguir pagando foi ampliada xa polo goberno do PSOE de Felipe González no ano 94 por 10 anos, logo por 25 anos polo goberno do PP do señor Aznar e a maiores, como se fora pouco, no 2003 o goberno de Aznar decide vendela co beneplácito tamén da Xunta a un prezo totalmente ridículo. Como consecuencia destas decisións políticas, hoxe en Galiza temos que sufrir unha das autoestradas máis caras do Estado español, mentres que noutras zonas xa están desaparecendo este tipo de autoestradas de pago. Ben, esta loita que levamos dende o BNG xa vende lonxe, xa no ano 2016, a instancia do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento aprobouse por unanimidade a Lei para a transferencia da AP9 en Galiza, lei que se vetou na mesa do Congreso o 13 de decembro dese mesmo ano, e o mesmo veto sufrimos tamén no ano 2017 por parte do Congreso. Ben, no ano 2018, a pesares de vetar a nosa proposta por unha lei de transferencia da AP9 dende Madrid, dende o Congreso, sí que o tempo que nos negan a transferencia da AP9 decídese rescatar as radiais madrileñas en estado de ruína. Ben, non tivo que ser ata este ano, o 2 de febreiro, concretamente, no que por amplia maioría no Congreso tomouse en consideración a Lei de Transferencia de Titularidade e Competencias da Autoestrada. Dende o BNG consideramos que a transferencia é un primeiro paso para acabar cunha discriminación histórica. É necesario que se realice libre de cargas, que sexa rescatada polo Estado de igual maneira que se rescataron no seu día as radiais madrileñas. E, polo tanto, mentre se tramita esta lei, tamén consideramos que é preciso que se efectivice canto antes a rebaixa das peaxes da AP9 comprometida no acordo de investidura co BNG. É por isto que, por todo o exposto, solicitamos o seguinte acordo do Pleno.
Instar a Mesa do Congreso e as forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a Lei de Transferencia da AP9 a Galiza no actual período de sesións. Instar ao Goberno do Estado a facer efectiva de xeito inmediato a rebaixa das peaxes da AP9 e remitir o presente acordo á Mesa do Congreso, grupos políticos con representación no Parlamento Español e a Presidencia do Goberno do Estado. Por ahora nada máis. Do turno PP, que foi o que presentou a emenda. O Partido Popular de Cangas pode estar de acordo pois, co fin desta moción, pero con matices. Pero discrepamos do que é a exposición dos motivos. Matiz que o traslado nesta emenda de engádeda o punto 1 da maneira seguinte, que cos recursos necesarios para cometer as obras pendentes, manter as bonificacións comprometidas e garantir a súa correcta xestión. Do resto, mantemos todo. O único que solicitamos é que se engada o punto 1 esta coletilla. Nada máis. Pregunto ao grupo propoñente se aceptan a engádega ou non. Ahora, non habería problema. Paso logo o turno de palabra. Doulle palabra avante. Boa tarde. Dende avante vamos a apoiar esta moción, evidentemente. Todos queremos que a AP9 sexa galega. Pero temos unha dúbida, si que é o pleno do Concello de Cangas a administración que ten que aprobar este tipo de cuestións. Non? Entendemos que dende o Parlamento Galego se debe de facer presión e non desde o Concello, pero vamos a apoiar igualmente. Moitas gracias. Nos desde a propia corporación municipal, obviamente que vamos a apoiar. Queremos sinceramente que o que está a suceder coa AP9 é un negocio que xa non ten excusa de ser entregada ao noso país. Creemos que leva demasiados anos cargando nos bolsillos dos galegos e das galegas algo que está claramente amortizado. Estamos totalmente de acordo coa moción do BNG, totalmente de acordo tamén coa engádega do PP, co cual nos votaremos a favor da mesma. Paso o turno de palabra ao BNG. Ben, vou ser breve porque está bastante evidente que a transferencia da AP9 xa é unha cuestión urxente e de xustiza, e si, dende a administración local tamén hai que pedilo, exixilo, porque é a nosa función tamén defender os dereitos da nosa veciñanza, e neste caso estamos sufrindo as veciñas e os veciños de Cangas, como en todo o país, o roubo que supón as peaxes da AP9. Polo tanto, sí que é importante que dende o Concello tamén se exixa esta transferencia. Nada máis. Turno de palabra para avante? No? Turno de palabra para o PP? Sí. Como dixen antes, podemos estar de acordo co fin desta moción con algúns matices, pero discrepamos na súa exposición de motivos, por non asustarse o que é a realidade ou as medias verdades, porque tamén hai que recoñecer e facer memoria nesa moción que presenta o que é o bloque, o que é o BNG en toda a súa exposición é de motivos, que fai unha serie de mencións de historia. Entón, creo que tamén se debería de lembrar que o bloque formaba parte no 2008 do bipartito que gobernaba a Galicia e votou tamén en contra no Parlamento galego cando se reclamaba a transferencia da AP9 a Galicia. Tamén se pode facer memoria cando o BNG asinou o acordo de goberno con Pedro Sánchez, aínda recientemente, a cambio dunha foto, e despois tamén vendendo o que é a volta da AP9. Se quere facer memoria, o pasado 1 de xaneiro permitiron que a AP9 registrase a maior subida de todas as autoestradas de España e segue a ser o seu socio despois de todo isto. Pero de todos os eitos, e como dixen ao principio, estamos totalmente de acordo
co fin desta moción, salvo matices, pero, lóxicamente, coa exposición e de motivos, non. Eu creo que, primeiro, o que temos que facer é unha autocrítica, incluído o meu, e máis o meu partido. E, a partir de aí, nunca é tarde, se a dicha é buena. Por iso, o que solicitamos é esa traslado de competencias do que a P9 para Galiza. E nada máis. Turno de palabra para o BNG. Ben, primeiro deixar claro unha cousa. Foi dende o BNG no que firmamos un acordo de investidura, non somos socios, firmamos un acordo de investidura e nese acordo exixíamos a transferencia da P9 e seguimos nesa loita e seguimos exixindo a transferencia da P9 sen cargas e que se implante esa a rebaixa, mentras iso non se execute, que se efectivice a rebaixa. Bueno, perdoen, pero foi o PP quen puxo en mans das grandes empresas esa autoestrada, quen nos puxo, quen nos hipotecou, quen hipotecou o futuro da nosa economía con unha infraestructura tan vital e de tanta importancia foi o goberno do señor Aznar, vendendo ou mal vendendo esa autoestrada para favorecer negocio. Para favorecer o negocio e non pensar no noso povo, no noso futuro. Ben, sen máis, eu penso, dende o BNG temos claro que esta loita vamos a levala ata o final, que vamos a exixir ao Goberno do Estado que cumpla o seu compromiso que asinamos nun acordo de investidura e agradecemos, por suposto, o apoio da corporación deste pleno nesta moción. Procedemos entón á votación. Perdón, sí que me saltei un turno, Eugenio, sí. Bueno, a min gústame isto cando se di que hai que ter memoria. Claro que hai que ter memoria, pero o señor Aznar, o 4 de febrero do 2000, prorrogou a concesión da AP9 hasta o 18 de agosto de 2048. Recordemos. Porque aquí hai que falar de todo. Mariano Rajoy veta o trámite da preposición da lei orgánica sobre a transferencia da P9 no Congreso dos Diputados. Marzo de 2018. Decembro de 2018. O goberno de Pedro Sánchez acaba co veto do PP de Rajoy e debate no Congreso a transferencia en consideración a proposta aprobada por o Parlamento galego. A ver, memoria teñamos para todos. O señor Pedro Sánchez acaba de aprobar 63 millóns de euros para rebaixas dos peajes da P9. Aunque algún grupo ahora pida rebajas e tal, pero los presupuestos del Estado votaron en contra con outros artistas de cuplé que hai por allí. Nada máis con isto. Vamos a proceder á votación, que me colara o turno, ben. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Seguinte moción do BNG sobre a baixada do 10% do IBE dos salóns de peiteados, estéticas e barberías. Paso a palabra a poñente do BNG. Ai, perdón. Boas. Bueno, no ano 2012, en plena crise económica, o goberno do Partido Popular de M. Rajoy aprobou unha suba do IBE do 21% para algunhas actividades que tributaban o 8%. Bueno, previamente na campaña electoral dixo que iba a baixar todos os impostos e que a crise resolvíanse baixando impostos. De modo que os salóns de peiteado, estética e barberías tiveron que facer frente a un incremento de 13 puntos dun día para outro. Debido precisamente á baixada de consumo naquel momento de inestabilidade económica, o sector decidiu manter os precios estáveis, isto é, non trasladaron a subida aos seus clientes.
Mariano, naquel momento, dixo que a subida iba a ser temporal. Estamos falando de hai 8 anos. Outras actividades viron despois cumprido o compromiso de rebaixar o IVA ao 10%, pero os aos de peiteado, barberías e estéticas continúan a padecer o tipo máis alto de imposto. Mais de 8 anos despois, o sector, igual que a toda a sociedade, está a vivir outra profunda crisis económica derivada pola COVID-19. As restriccións horarias, as limitacións á mobilidade, a reducción de aforos e a minguada capacidade adquisitiva dos usuarios e usuarias fan que manter as portas abertas sexa un desafío para todos os días. A pesar de que durante o máis duro confinamento, pleno do estado de alarmas, as peluquerías foron consideradas como unha actividade esencial, ao mesmo tempo, esa actividade esencial, este goberno mantenlle o 21% de IVE. Por todo o exposto, os puntos de acordo son baixar o tipo impositivo de IVE dos salóns de peiteado, estética, barberías, do 21 o actual ao 10%, e remitir o presente acordo á Presidencia do Goberno do Estado. Turno para Avante. Boa tarde outra vez. Se non me equivoco, fai 2 días, o día 23 deste mes, presentouse no Parlamento 2 proposicións non de lei sobre este tema e creo que se aprobaron. Entonces, non sei se en estes momentos ten moito sentido seguir coa moción. Entendo que cando a presentastes isto non pasara. E, pois nada, que fai 2 días que se presentou, pero, bueno, estamos totalmente de acordo en que hai que baixar o IVE, nada máis. Gracias. Por parte do Goberno, falarei eu, obviamente, que vamos a apoiar a moción. Bueno, reitérome no comentado pola compañeira de Avante, decir que igualmente existen outro tipo de produtos que considero básicos e que deberían tamén ter outro tipo de IVE, co cual pode ser tamén unha posible moción ou queixa que podamos facer, porque, bueno, hai produtos non de higiene persoal femenina principalmente que deberían clarísimamente ter o IVE que en este momento se lles aplica, non? Por parte do Goberno se vai votar a favor da moción. Paso o turno a Avante. O PP, perdón. Os salóns de peiteado, estética e barbería son un sector económico importante. Debido ás restriccións derivadas pola COVID, en Galicia foron 300 os establecementos e os negocios que se pecharon, e os que non se pecharon tiveron unha caída dun 30% na facturación. Efectivamente, hai unha proposición non de lei xa no Parlamento. Entendo que, bueno, esta moción será un apoio máis á mesma, vale? Me parecen os argumentos, bueno, un pouco peregrinos, porque sí que é certo que durante a crise da COVID hubo un primeiro momento no que se consideraron esenciais, pero despois se lles permitiu pechar. Aínda así, ese non é o debate. O debate que é un sector que caiu moito a súa facturación non é de recibo que un servicio que pode ser fundamental o IVE sea dun 21%, igual que non é de recibo que a factura da electricidade teña un 21% e outras facturas como a higiene femenina e as mascarillas FPP2. Entonces, bueno, vamos a apoiar, por suposto, esta moción e nos parecería interesante presentar outras a maiores tamén en base aos IVEs que non son sustos. Grazas. Agora sí, turno de Avante. ¿No? Do BNG? Nada, decir que, bueno, cando presentamos a moción a cousa estaba aínda sin definir. De feito, aínda este luns pasado hubo mobilizacións por parte de todo este sector, pero, bueno, está moi ben que a cousa vai avanzando. Isto tamén é un apoio. Bueno, eu o que digo de que despois retirouse e deixáronse cerrar porque non eran esenciais, tamén en un momento no que pensaron que podía ser esencial é porque algo hai, non? É un pouco contradición de que, por un lado, nun momento penses que é esencial por parte do Goberno e noutro momento pois sigas mantendo o 21%. E, bueno, penso que son
un sector que é moi importante para a higiene tanto física como mental das persoas, porque, bueno, estar un pouco arreglado, pois, non só para as mulleres, sino para os homes, é importantísimo, non? Bueno, pois, moitas gracias por apoiala. Damos unha segunda ronda, non? Procedemos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada. Ben. Procedemos a tratar a moción do PP sobre o traspaso de competencias de xestión do dominio público marítimo terrestre. Doulle a palabra ao PP. Moi buenas. Galicia conta con 2.091 kilómetros de costa e consideramos que se trata dun espacio vital, de importancia, fundamental para necesidades de desenvolvemento da ordenación do territorio. Reclámase o traspaso das competencias do dominio público marítimo terrestre a favor da Xunta de Galicia, xa que é un espacio que ten unha especial vinculación en materias que xa temos a competencias autonómicas, como pode ser urbanismo, portos, medio ambiente, etc., para favorecer a súa eficacia. E por todo iso traemos a seguinte proposta de acordo pleno, que o Pleno do Concello de Cangas inste o Goberno Central a proceder ao traspaso das competencias do dominio público marítimo terrestre para a súa xestión á Xunta de Galicia. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Boa noite a todas e a todos. Dende o Grupo Municipal de Avante imos a votar a favor desta moción, aínda que tamén queremos sinalar e nos sorprende que, chegados a este momento, o Partido Popular sexa quen pretenda facer esta cesión de competencias, cando ata agora mesmo nunca solicitou ni cando estaban no goberno. Pode chegar a darnos medo que, além do interés que ten o Partido Popular agora mesmo en buscar as competencias no litoral galego, cando hai unha proposta para que Ence saia de fora da ría, cando hai dúbidas sobre o urbanismo, sobre todo o que está acontecendo agora mesmo, todas as propostas que hai. De todas formas, creemos que para, dende un punto de vista de país e para un punto de vista da mellora da Galicia como país, as competencias do seu territorio deben de estar na Xunta de Galicia, está quen este no goberno, e para iso a oposición e os actores sociais teñen que facer control de quen este gobernando nese momento, non? Pero, reiteramos o noso apoio, porque creemos que cantas maiores competencias teñamos sobre o noso territorio, máis país vamos a ser, pero ainda así mostramos a nosa preocupación por o interés do Partido Popular neste momento histórico por estas competencias que ata agora resitou delas. Por agora nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí. A proposición non de lei no Parlamento galego que presentou o Partido Popular e agora nos concellos, entendemos e creemos que ten un fin agochado. Poden disfrazalo de que a asunción das competencias facilitaría un desenvolvemento urbanístico uniforme e profundizaría nunha simplificación administrativa, como xa fixeron, justificándose. Pero é coincidente, curiosamente, que esta demanda faise nun momento no que existe o proxecto de lei de cambio climático do Ministerio de Transición Ecolóxica, que podería afectar a unha parte importante do litoral galego e pôr en risco máis dun cento de empresas. En realidade, como ben respostou o noso parlamentario na súa intervención durante o debate deste tema no Parlamento, a iniciativa traída ao Pleno polos populares ten 4 letras. ENCE. Queren perpetuar unha fábrica contaminante que o propio Partido Popular dixera que non podía estar ali. Hai que resaltar que desde a chegada de Alberto Núñez Feixóo a San Caetano, mesmo durante os anos que coincidiron gobernos do PP en Santiago e Madrid, é destacable a ausencia de transferencias de competencias a Galiza. Desde o BNG imos apoiar a moción, pero queremos presentar unha emenda en boche, non o fixemos por escrito, que foi debatida xa no Parlamento galego e foi aprobada por todos os grupos políticos para engadir que se pidan
se solicite, as competencias en ordenación pesqueira e investigación oceanográfica. Engarilo a solicitude do Partido Popular. Foi aceptada tamén así no Parlamento e creemos que así vai máis completa, tal e como se aprobou no Parlamento. Moitas grazas. Vou reiterar un pouco o que dixeron os compañeros tanto de Avante como de BNG. Sorprendente, non? Sorprendente que en este momento sea o PP o que esté interesado en esta cuestión. Sorprendente cuando a ENCE vece que cada día lle faltan menos días para estar na ría de Pontevedra, non? Simplemente iso, pero por todo o demais que podría supoñer e recoñecer estas competencias para Galiza, votaremos a favor, pero sigo deixando esa dúbida no aire. Turno de palabra para o PP. Bueno, decir que nós estamos en Cangas, non estamos en Pontevedra, que é onde está ENCE. A nós, como cangueses, o que nos preocupa son a posibilidade de pôr en risco empresas que son canguesas, que como pode ser a depuradora de Nerga ou Pescados en Marcelino, que están generando moitos postos de traballo. Por ahora, ENCE está en Pontevedra, que non está en Cangas. O traspaso desas competencias son para Galicia, non son ni para o Partido Popular, nin son para ningunha outra persoa, son para Galicia. Nunca es tarde, volvo a repetir, nunca es tarde si la dicha es buena. Nada máis. Turno de palabra para Avante? No? No? Procedemos entón, bueno, non queren rematar, non? Procederemos á votación? Sí? Sí. Palabra para Avante. Simplemente saber se aceptan a emenda... vale, que non me quedou claro. Gracias. Procedemos entón á votación. Votos en contra? Abstencións? A favor? Aprobada. Pasamos á moción do PP sobre o arranxo da estrada EP 1009, baixada á praia de Menduíña. Dou turno de palabra para o PP. Bueno, como ben é sabido, a baixada praia de Menduíña é un vial que é de titularidade provincial. Nos anos pasados se fixo unha serie de actuacións nelas, en concreto obras de urbanizacións e de beirarrúas, pero esas obras quedaron a medio facer. Necesitamos que continue iso porque hai situacións que hasta son de risco tanto para os viandantes como para os condutores. Entón, o que solicitamos nesta moción, para ser breve, é que o Pleno do Concello de Cangas insta a Diputación de Pontevedra a rematar a urbanización da estrada EP 1009, acceso á praia de Menduíña no menor prazo posible. Turno de palabra para Avante. Bueno, vou a intentar tamén ser breve. Bueno, dentro do noso grupo tampouco non temos obxección a terminar esa obra e esa necesidade que hai na parroquia de Aldán, máis concretamente un ano no que no plan concellos se quedou atrás a parroquia. Simplemente recalcar que na exposición de motivos que o compañero Pío non mencionou ni nada, fai referencia a partir do ano 2015, cando este é un problema que se vende no 2011. Parece que se obvian a deixadez neses 4 anos previos nos que, algunha responsabilidade tamén houbo daquel goberno. De todas formas, creemos que é necesario que unha estrada moi transitada e moi empregada, sobre todo nos meses estivais, e que tamén facilitaría a baixada de forma peonil a praia de Menduíña, Francón, Sartasens, etc. Pero, de todas formas, reiterar ese posicionamento, unha cuestión que xa fai anos que debería de estar solucionada e dentro do grupo do Partido Popular parece que se quere simplemente culpar os últimos anos cando tamén algo de responsabilidade tiveron nese tempo. Por agora, nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí, desde a BNG, digo eu por adiantado, coincidimos no punto de acordo, vale?
que insta a Diputación a rematar unha urbanización da Estrada Provincial EP 1009, baixada a Praia Benduíña. Pero a súa exposición de motivos, cando menos, é irritante. Vamos a ser suaves. Esta estrada ten historia, moita historia. Vou lembrar só un ano, o 4 de febreiro, e unha data, o 4 de febreiro do 2012. En grandes titulares, sae o señor alcalde de Cangas, daquela o señor Sotelo, e unha persoa que agora mesmo creo que estou condenada por corrupción, creo, non? Que se chama o presidente da Diputación Provincial daquela, o señor Rouzán. En eses titulares, coas dúas persoas que aparecían, se anunciaba o compromiso de que antes do verán estaba rematada a obra da Baixada de Mendoíña. A garantía de que a Rúa David Cal, en Vilariño, chegaría ao Igresario. E incluso que o Adro tería un vial de circunvalación. Iso anunciaron no 2012. En palabras do propio alcalde daquela, este asunto quedou desbloqueado definitivamente, dado que os propietarios accederan aos terreos, que xa estaba todo para o ensanche, e adiantando Louzán por a súa parte que a obra sería executada por persoal e maquinaria da Diputación, agradecendo a colaboración vecinal. Ano 2012. Xa non falemos de antes, que non sabíamos, nin tiñamos coñecemento na legislatura anterior, no mandato anterior, dese proxecto, que nunca se lle presentou ao Concello no mandato anterior. Deixaron a obra a medias, beirarrúas inacabadas, por un lado, postes do cableado polo medio. Eu tamén quero lembrar que no mandato anterior costou mores e moreas sacar eses postes que estaban no medio. Un traballón conseguir sacar eses postes. Pero isto vai ainda máis aló, non? Porque se facemos moita memoria, nesa mesma data, nese mesmo día, tamén en palabras, isto é por, xa sei que non ven co tema, pero é que foi curioso, na mesma data, no mesmo día, na mesma reunión, falaban da redacción do proxecto de mellora da Estrada Viso Vilanova cunha beirarrúa por un lado solo. Busquen nos titulares, se queren. E despois se dedicaron 4 anos a facer campaña porque tiña que ser con 2 beirarrúas polos 2 lados. Pero bueno, é unha anécdota. Pero é curioso porque é no mesmo día que se vendeu todo isto, non? Tamén no ano 2010, cando estaban executándose os primeiros traballos desta obra, xa se discriminaba, e xa se anunciara e denunciara que se discriminaba uns venciños frente a outros a hora de ceder as fincas colindantes, non sei se lembran. Pero bueno, no 2012 xa estaba todo arranxado. E rematarían as obras no verán. E agora pretenden vir con unha preocupación enorme por esta estrada agora, unha preocupación grandísima, que, coincidimos, nós tamén estamos preocupados por ela, que, como lle digo, imos votar a favor, pero iso que está aí de hai uns anos é unha das mostras, entre outras, da incapacidade do Partido Popular e das falsas promesas que se lle facían daquela aos veciños e as veciñas. Pero, bueno, como nos preocupa, como digo, imos votar a favor. Por parte do Goberno. Bueno, pois nós igualmente vamos a votar a favor da cuestión, porque miramos que hai que terminar a cousa e hai que facer a obra por o ben dos veciños e das veciñas. Pero solamente quero recordar unha cousa, porque aquí non sei que pasa cos temas da Diputación en Cangas. O Partido Popular gobernou a Diputación 40 anos. E 40 anos seguimos o mismo. Pero es que se marcharon de la Diputación con la cosa de Menduíña sin hacer, lo de Iglesario el Viso sin hacer, lo de Vilariño sin rematar, y así suma y sigue en este santo pueblo. Y lo que se remató es unha verdadeira chapuza, porque carretera de Coiro, carretera do Espíritu Santo, y suma y sigue. Y ahora venimos con las prisas deprisa y corriendo, que hay que instar a la Diputación a que termine el desaguisado que hizo el otro, que en 40 años no tuvo tiempo en hacer las obras. Nada máis. O PP, turno de palabra.
leva gobernando 6 anos outro goberno, en 6 anos eu creo que en canto a actuacións en viais provinciais directamente vamos camiño do que se está facendo en Cangas, pintura sobre asfalto e pouco máis. Eso que fixo en 6 anos, así que xa hai unha comparación con bastante diferencia, é dicir, fixeronse beiras rúas, meteronse servicios debaixo das beiras rúas, meteronse luminarias e meteronse outras cousas. Pero, bueno, eso parece que desapareceu. Na realidade desapareceu, sobre todo en Coiro. Pero, bueno, despois, decía a señora Giraldez de que lle parecía extraño que faláramos disto e que no 2012 hubo unha actuación. En concreto, Viso Iglesiario, de que dixeron que era por un vial solo, pero que no 2014 fírmase un convenio, fírmase un borrador de convenio con partida orzamentaria disposta de máis de 1 millón de euros con beirarrúas polos dous vertientes. Está dicindo que non, pero é totalmente certo, por moito que diga que non. Pode dicir o que sea, pero a documentación está aí, os planos están aí e o traballo está aí. Vostede mesmo falou de promesas incumplidas. Lembraría usted, foi 4 anos concelleira de servicios e vendeu a bombo platillo que iba a facer unha actuación fantástica no barrio de Nazaré e desgraciadamente ainda estamos esperando que se actúe en Nazaré. Eu non, pero vostede sí, vendeu que en Nazaré iba a arranxar esa situación. E como iso, moitas outras obras que non digo que sexa culpa súa, pero que non pudo actuar, que a veces parece que responsabilidade única dunha persona e a veces hai circunstancias que a esa persona lle dificultan a realización dos compromisos. Entonces, aquí estamos falando da baixada Praia de Menduiña. Dixo que durante os 4 anos que non se fixo nada. Aí fíxose bastante. Negociouse cos veciños, actuáronse. Hubo algúns veciños, os menos, bastante poucos, que decidiron non ceder, en concreto dos tramos. E despois non se fixo absolutamente nada máis. O pouco que se fixo, fíxose neses anos. E chega o punto que sin ningún tipo de agritude política, pero chega un punto que habrá que continuar e rematar esa obra en sí. Nada máis. Por parte de Avante. Moi breve, simplemente goberne quen goberne a Diputación, por favor que se acabe dunha vez e se remeten esas beiras rúas e a poder ser que o modelo de beiras rúas é un poquinho máis amable e un poquinho máis actualizado ás necesidades dos en día e como nos movemos, nada máis. Por parte do BNG. Sí. Señor Millán, sin acritude, sin acritude. Bueno, en primer lugar, o da obra de que eu anunciei unha obra, búsqueme os titulares, búsqueme ese artigo, por favor, porque me gustaría saberlo a mí tamén. A obra do Nazaré. Eu non anunciei. Teño eu moi claro. Para nada. Pero bueno, búsqueo, e se o topa, pois a movirá. De todos xeitos, efectivamente, estamos falando da baixa de Menduiña. Nomeu tamén, porque eu nomei no antes, o do Viso. Bueno, non falemos o do Viso, o que nos atopamos despois do seu mandato. Non había nada. Non había proxecto. Non había absolutamente nada máis que un suposto borrador que non aparecía por ningún lado. Que hubo que empezar de cero, que hubo que partir de cero e facer un novo proxecto. Vamos, de que me está falando? Mo ven a dicir a persoa que pasou días e días e días buscando xunto cos técnicos da Deputación onde estaba ese dixoso proxecto. Levaría o mellor o señor presidente para a casa. Non o sei. Pregunto. Non o sei. O borrador sí, pero nada máis. Repito, a baixa de Menduiña é unha locura, é a mostra da incapacidade que demostraron durante uns anos por parte da Diputación Provincial comandada polo señor Louzán. E eu digo así de claro, que ao mellor lles engañou a vostedes. Non digo que non, que ao mellor lles engañou. Ao mellor dixo que iba a traer a maquinaria non a truso, ao mellor dixo que iba a refacer un proxecto máis xeitoso e presentou un proxecto que non se sabe, porque mire vostede como está. Coincidimos todos en que da necesidade en rematar iso, sí, claro que coincidimos. Pero as beirarrúas que hai neste que se executaron e que se fixeron, dígame vostedes se incumplen, polo menos, tan siquiera coa accesibilidade. Para nada. Porque rematan algunhas en pico. O sea, non hai máis, se acabou. E agora por onde baixa?
unha cadeira de rodas ou unha silla dun bebé, por exemplo. Entón, son, ao mellor, non digo que non os engañaran a vostedes, pero se vos engañaron foron do mesmo partido que vostedes, non sinto eu moito, o sea, é así, é a realidade. Pero, como lle digo, coincidimos en que hai que arranxar esa estrada. Hai que arranxala, hai que solicitalo, e que se arranxe dunha vez, e que se faga un proxecto para eses remates ben feito. Non eses proxectos que aparecían, ou como nesa entrevista famosa que tanto publicitaron. Non se preocupe que isto se arranxamos con maquinaria da Diputación. É que isto é... Así se facían as cousas. Esperemos que a cousa mellore e que se faga mellor. E eu digo tamén con retranca, o sea, nos estábamos aí. Persoalmente, por mí non estábamos, eu digo así de claro. Pero vamos a darlle un voto de confianza e que se consiga rematar dunha vez esa obra, porque efectivamente os veciños e veciñas non merecen seguir pasando máis tempo tal e como teñen esas beirarrúas e sin iluminarias. Nada máis. Turno de palabra para o PP. Para rematar. Non vamos a pronunciarnos. No. Procedemos á votación, entón. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Non voto. Que non entro en votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Eu non entro en votación. Cantos quedou, Vilarí? 10 a favor. 5. 15 a favor. 15 a favor. Unha abstención. Ou dúas. Se a alcaldesa non ten votación, son dúas, pero en contra, sí. Aprobada. O que o sistema de non ter votación. Pasamos á moción do PP sobre o voto dos mariñeiros. Turno de palabra para o PP. Boas tardes, noites a todos e a todas. Un ano máis, e como ven sendo xa habitual en todas as legislaturas, este grupo municipal presenta unha moción instando ao Parlamento do Estado a que se modifique a LOREC no senso de arbitrar as medidas necesarias para que a xente de mar embarcada poida votar. Estamos a falar nada menos que de uns 10.000 persoas de pesca de altura e unhas 25.000 persoas a nivel estatal da Mariña Mercante. Neste momento, esta iniciativa cobra, se cabe, aínda máis pertinencia, xa que precisamente o Parlamento do Estado pretende introducir modificacións na citada lei, sendo esta, polo tanto, unha ocasión que non debemos desaproveitar para introducir algún mecanismo que facilite esta histórica demanda. Non debemos esquecer que o mar e as actividades profesionais que nel se desenvolven son un dos piares da economía do noso concello, ademais das raíces de boa parte da nosa cultura. A vinculación de Cangas co mar, e fundamentalmente coa pesca, forma parte da nosa historia, pero incluso actualmente esta vinculación segue a ser moi estreita. Temos veciños e veciñas embarcados por todo o mundo e moitas familias dependen directa ou indirectamente do traballo que estes homes e mulleres levan a cabo, confinados nas súas embarcacións durante meses en condicións moitas veces penosas. A legitimidade política dun goberno democrático deriva principalmente do sufraxio, do dereito político constitucional que temos a votar os cargos públicos electos. Na actualidade, en moitos estados, as novas tecnoloxías con determinadas medidas de seguridade facilitan o voto desde calquera lugar a través de Internet. Hai algúns países como Reino Unido, Estonia, Suiza, Canadá ou Francia que xa utilizaron estes métodos de algún outro xeito nas súas votacións. Tamén en España a Mesa do Parlamento aprobou un procedimento telemático para caso de maternidade, paternidade ou enfermidade grave para os diputados. De calquera xeito, con ou sen antecedentes, a día de hoxe,
Non existe ningunha razón tecnolóxica nin intrínseca ao traballo do mar que impida de forma inexcusable que a xente de mar embarcada poida exercer o seu dereito a votar dende a súa embarcación, de forma libre, segura e con todas as garantías do mesmo xeito que se fai en terra. Por todo elo, efectuamos as seguintes propostas de acordo. Dirixirse aos distintos grupos políticos que conforman o Parlamento do Estado solicitando efectúen as modificacións legislativas necesarias para permitir que os mariñeiros de altura poidan votar desde as súas embarcacións e dirixirse aos distintos concellos do Estado con maior vinculación co mar para que tomen un acordo similar ao do Concello de Cangas, no caso de tomarse, obviamente. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Boa noite novamente. Bueno, dende o noso grupo, antes de nada, tamén anunciar o voto a favor desta moción. Queremos que é unha reivindicación histórica para todas aquelas persoas que traballan no mar, están fora do seu fogar durante moito tempo e non teñen acceso a participar nas votacións e na elección dos seus representantes. Tamén queremos que é unha moción tamén que se ven repetindo ao longo dos anos, é unha reivindicación que non sobra, pero tamén que o Partido Popular ao longo da historia da democracia en España, no Estado español, tivo tempo de modificalo, así cando gobernou con maiorías absolutas e non o fixo, non? Igual que o PSOE tamén o pudo facer, e ao final esta é unha demanda que ten que ir máis alá dos concellos e ten que recair nas Cortes do Estado español e naqueles grandes partidos políticos que gobernaron ao longo da historia e nada fixeron. Por moito que aquí queiramos vender un posicionamento político dos grupos hexemónicos, realmente todo o poder e toda a acción a tendes vos e non os pequenos concellos que podamos facer. Por moito que todos os concellos nos unamos, se vos, nas vosas institucións e nos vosos organigramas políticos non decidides facelo, pouco podemos acadar. De todas formas, nos íamos a apoiar esta moción, esta reivindicación, pero tamén pedirvos que realmente o trasladedes a Madrid e que así o fagades a través dunha modificación legislativa que o permita. É máis sinxelo que votalo aquí e querer facelo e que os vosos representantes o fagan. Así que nada máis. Turno de palabra para o BNG. Sí. Bueno, desde o BNG non imos dubidar das boas intencións e do desexo probablemente de todas e todos os membros que presentes nesta sala en que se cumpra por fin os mariñeiros podan exercer ese dereito ao voto. Non vamos a dubidar das súas boas intencións e do seu desexo. Pero resulta curiosa esta moción do Partido Popular. Resulta curiosa, unha vez máis, porque, vamos a ver, o Partido Popular presentou esta moción no Concello e tamén a presentou o pasado mes no Congreso, cunha proposición non de lei de reforma da Lei Orgánica do Réximen Electoral. Presentou eso, como digo, fai un mes, o 23, se non me equivoco, para a regulación do voto dos españois que residían no estranxeiro. E incluíanlle, ademais, nesa proposición non de lei, que fai un mes, como digo, incluíanlle que a modificación da legislación electoral para un sistema que permitira que os mariñeiros puderan exercer o seu dereito ao voto. Ben, digo que é moi curioso, porque, vamos a ver, a última regulación que hai do voto mariñeiro é do ano 1999. Era daquela ministro da Presidencia, o señor, creo que Cascos, Partido Popular, Álvarez Cascos. Daquela, en esa regulación que existe, que sigue en vigor, pois estipulábase que os mariñeiros e demais persoal poderían exercer o sufraxio por correo ordinario se teñen que estar embarcados dende a convocatoria das eleccións ata a súa celebración. Pero cunha condición, que durante ese período tiñan que tocar portos previamente coñecidos. Toca. O sea, parar a pesca e irse a un porto. Iso, dende Madrid, regulado. Ben, na práctica, todas e todos sabemos que isto fai imposible o exercicio do voto para poder participar con normalidade nos comicios, vale? Pero, bueno, este tema, como digo, xa ven de moi, moi lonxe. Xa no 2007, o senador do Bloque Nacionalista Galego, daquela Francisco Jorquera, denunciou a falta de vontade política dos sucesivos gobernos centrais para que os mariñeiros puderan exercer ese dereito ao voto. Naquel ano, outros casos especiais, como foi das tropas españois desplegadas en Afganistán, por exemplo, ou no seu día en Irak, vale? O goberno sí que habilitou medidas para que puderan exercer o dereito ao voto, pero os mariñeiros siguen a negárselle unha e outra vez. Anos máis tarde, nas Cortes do Estado, foi creada unha subcomisión, eso creo que foi no ano
non quero meter a pata, pero creo que foi no 2010, foi creada unha subcomisión para tratar este asunto a instancias do BNG tamén, porque o BNG sí que insiste reiteradamente no Parlamento Español e dali onde ten representación na Xunta de Galiza e no Parlamento Español para conseguir ese voto mariñeiro. En esa comisión, nesa subcomisión, fomos moi insenuos, hai que recoñecelo, o BNG foi moi insenuo, porque esperábamos e confiamos que se ia resolver a cuestión e demos o noso apoio para contrastar a través de diversos informes técnicos a garantía dese exercicio. Pero a teimuda realidade, nos atopamos nese mesmo ano co veto do Partido Popular e do PSOE a poñer en marcha as medidas necesarias que conducirían á resolución do problema. E seguimos nomeando ano 2011, o director xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias daquela do PP na Xunta de Galiza, decía que a Xunta carecía de competencias, pero que lle trasladaba e lle facía unha solicitude ao Parlamento Español. Aquí o problema, e decía eu antes o compañeiro tamén, é que hai no Parlamento do Estado unha serie de deputados e deputadas que viñeron a buscar a Galiza e levaron daqui os votos dos galegos e galegas en un asunto como este se inhiben das súas responsabilidades, non defenden os intereses dos galegos e galegas e votan en contra de que un mariñeiro poida exercer o seu dereito libre ao voto. Fai ben pouco, ano 2019, fai nada. Volvemos a denunciálo porque volvíamos a pedilo no Parlamento e denunciáramos outra vez que, curioso, un lesionario en Irak podería votar o 10 de novembro das famosas eleccións, os tripulantes da Armada no Índico puideron votar nas eleccións do DCN e un mariñeiro non podía votar. Ben, imos votar a favor, é evidente, porque o BNG leva demandando isto moitos anos. Porque temos claro que o voto segredo libre dos nosos mariñeiros é un dereito e unha débeda histórica que temos con eles. Vostedes e outros votarán a favor aquí, e, como digo, non dubido da súa boa intención. Pero xa veremos o que fan os seus representantes e os seus partidos, donde hai realmente o poder e a decisión, que é no Estado español. Xa veremos se non volve a ser o mismo conto desde hai máis de 30 anos. Nada máis. Bueno, a intervención da compañeira Mercedes Giraldez tampouco ten moito máis que engadir, pero eu si quero engadir algo, é dicir, igual que se trae aquí a proposta do voto dos mariñeiros, o PP lle quitou un dereito moitísimo máis fundamental, se do que estamos falando é de dereitos, non? Lle quita na Unión Europea por un voto dunha directriz ignora o goberno español, co goberno do PP, esa directriz europea, e fai que estes mariñeiros, que os mariñeiros de Cangas traballen 2 anos e medio máis en coeficientes reductores. Eso tamén é un dereito fundamental. De verdade, é que ás veces hai certas mocións que veñen do PP que son increíbles nos momentos en que se presentan. E máis, lle digo máis, non solamente o dereito ao voto é algo que poden en este momento solventar, pero sí que tamén o poden solventar o dos coeficientes, aínda están a tempo. Houbo o primer mariñeiro galego damnificado pola corrección de coeficientes na Unión Europea, na Comisión Europea e no goberno español pola desidia de non facer absolutamente nada, era un mariñeiro de Cangas. Mariñeiro de Cangas que desenrola voluntariamente pensando que ten dereito á súa xubilación e cando chega a pedir a súa xubilación lle comunican que lle faltan 2 anos máis. Un desenrole voluntario que lle supón non ter dereito a prestacións de desemprego por ser voluntario. Eso foi o efecto que sucedeu aquí e que, ademais, eu, estando nun movimento social, vin defender a este pleno. Entón, hai que defender o dereito do voto. Este goberno vai apoiar a favor, pero, de verdade, os mariñeiros teñen outros dereitos que perderon e que vostedes, o seu partido, permitiu que o perderan. Turno de palabra para o PP. En
empezando polo principio, eu aquí falando, e os compañeiros meus do grupo do PP, somos o grupo do PP de Cangas, e vimos a defender os dereitos e vimos a falar en nome dos traballadores de Cangas. Non temos, o mellor desafortunadamente, a capacidade de facer e desfacer cousas a determinados niveles. Estamos a falar, por outro lado, do dereito ao voto. Outros temas son temas de outro momento, non deste momento. Estamos neste momento falando, a moción é sobre dereito ao voto. Hai moitas cousas que hai que arranxar de todos os lados e, como digo, non somos o PP de Cangas, non somos outra cousa. Nada máis. Turno de palabra para Avante. Turno de palabra para BNG. Moi breve. Evidentemente, vostedes son o PP de Cangas. Son o Partido Popular. E pediron, igual que nós pedimos, o voto para o seu partido, para uns representantes que están ali. E así o fan. Eu xa dixen que non dubidaba. O BNG non dubida da boa intención que ten os concelleiros e concelleiras e o desexo que se cumpra isto. O problema está en que se representa a partidos que sistemáticamente e históricamente están vetando o voto dos mariñeiros. Ese é o problema. Non se pode facer como se non pasara nada. Hai que responsabilizarse con todas as consecuencias do bo e do malo que ten unha organización política. No seu caso do Partido Popular. Non se pode un esquivar. Xa sabemos que en todos lados se cocen habas, pero é que no Partido Popular ferven. Nada máis. O PP quere rematar. Procedemos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobados por unanimidade. Procedemos a traer por urxencia a proposta toma de coñecemento da sentencia 90/2021 do 5 de marzo do TSJ resolutiva do recurso de apelación interposte fronte á sentencia do xulgado contencioso número 2 de Pontevedra 224 e dispoñendo sobre a posibilidade de interposición de recurso de casación fronte á mesma. En este caso é unha sentencia que se lle recoñece parcialmente ao Concello de Cangas, que ante esa parcialidade podría presentar recurso de casación e que o prazo de non presentar ou presentar ese recurso de casación é anterior ao seguinte pleno ordinario, por ese motivo se trae de urxencia, se comentou outro día na comisión informativa, pero primeiro esa motivación, o prazo para presentar ou non presentar, entón votamos a urxencia. Ou queren... Pois procedemos á votación da urxencia. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Aprobada a urxencia. Pois procedemos a dar paso ao tema de fondo. Como comentaba anteriormente, o Concello de Cangas presenta unha reclamación ante o contrato de xestión integral da auga. Esa reclamación que se pon sobre no TSJ se recoñece a sentencia é parcial da nosa reclamación e a opción que nos dá en este momento o Tribunal Superior de Xustiza é presentar un recurso de casación. A proposta por parte da Alcaldía é a non presentación dese recurso de casación porque o apoio xurídico do Concello non o creen necesario, neste caso. Entón, o que nos realmente traemos é a non presentación dese recurso de
de casación. Paso o turno de palabra para Avante. Ben, como ben comentas, é un tema que se trouxe por urxencia na comisión informativa. Unha vez máis, é un asunto que se nos pon nas mans sin ter maior información. Non costa nada enviar un correo electrónico antes da comisión informativa co contido da sentencia judicial, co contido do informe xurídico dos abogados do Concello, donde eles mesmos desaconsellan que se interpoña ese recurso de casación por parte do Concello. Unha vez máis as presas, porque se remata o plazo para presentar para tomar coñecemento e para, non sei, se lles remata o plazo e traen por urxencia o tema. Nos vamos a abster, tivemos pouco tempo e sí que me gustaría profundizar un pouquiño máis no contido da sentencia, porque é unha sentencia do contrato da auga unha vez máis e non sabemos moi ben o contido da mesma. Aquí se fala, ao contrario do que dices ti, Victoria, aquí se fala que se estimou parcialmente o recurso interposto pola UTE contra a desestimación presunta de silencio administrativo da reclamación presentada ante o Concello de Cangas. Non sei, creo que son términos que ainda por encima son, cóstanos, creo que a todos, incluso mellor, os contidos das sentencias judiciais e por falta de tempo o noso grupo se vai abster. Turno para o BNG. Ben, coincidimos no argumento de que, este tema pudo trasladarse e informar antes de chegar á comisión informativa, como chegou así por urxencia e fora en extrañas, rapidísimo, sin dar tempo siquiera a pensar, porque o comentei na comisión informativa, poderíamos ter votado a urxencia, pero é que non deu tempo nin a pensar, porque non sabíamos exactamente ben do que se trataba o asunto. Nós sí que coincidimos que non hai que interpoñer ese recurso de casación. Entendemos que non, os argumentos dados. Tomar coñecemento, porque realmente os puntos de acordo son tomar coñecemento da sentencia. Ese é acordar non presentar ese recurso de casación por parte do Concello de Cangas. Pois por parte do BNG non imos dar ningún problema, vamos a apoiar esta proposta. Moi breve. Era a intención, dende a Consellería de Facenda, por tratarse dun asunto económico, que isto se levara a un pleno posterior. Meteulle urxencia ao secretario titular, e como unha cuestión que é máis de trámite que de fondo, porque calquera sabe que os recursos de casación desta reforma que se fixo co goberno de Rajoy, a dificultade en que prospere é enorme, e por outra banda eu creo que no que foi a defensa do Concello conseguiuse unha reducción de centos de miles de euros neste proceso, que evidentemente non é o perfecto, porque evidentemente o perfecto sería rematar un contrato que é unha auténtica aberración e un abuso brutal, porque ademais outros fondos só teño denunciado aquí máis dunha ocasión. A solución sería esa, pero, mentras tanto, efectivamente, tal como propoñen os servicios jurídicos, este acordo, por certo, non podía ser tomado en Xunta de Goberno, sino que é competencia plenaria, e, consecuentemente, eu creo que non cabe outra que aceptar a recomendación dos servicios jurídicos, e nada máis. Turno de palabra para o PP. A verdade é que isto é un pouco de metafísica. Eu fago a primeira pregunta. Se voto en contra desta proposta, non estou tomando coñecemento da sentencia? Desaparece a sentencia? Porque os acordos non teñen moito sentido. A verdade é que é a primeira vez que se trae ao pleno unha omisión de actuación. É dicir, estamos decidindo non actuar e, como tal, traemos esa aprobación a pleno. Que pasou coa caducidade dos expedientes de resolución de contrato que caducaron por omisión? Por que non se trueron a pleno esas omisións? Isto é a mesma. Donde está a necesidade deste acordo de traelo a pleno en base a que vamos a omitirnos de facer unha actuación en concreto? Isto, a realidade é que é que non sabemos nin que votar, nin como votar. Que estamos votando aquí? Que tomamos coñecemento? É unha dación de conta. Non é un acordo ni unha proposta de acordo. Lóxicamente non vamos a entrar en votación. Avante.
Isto de Pío, porque realmente o funambulismo isto do Partido Popular a mí xa non me asombra, non? Pero é evidente que se non se volcan as competencias e xunta de goberno que ten que tomar unha determinación, hai que traelo necesariamente a pleno. E non o digo eu, o digo o señor secretario titular, que non sei se é moi malo ou moi bo, pero en principio, como é o secretario titular, seguimos a súa recomendación. Por lo tanto, do que se trata é de asumir o informe que fan os servicios jurídicos, nada máis. Non sei por que desto se monta... Bueno, podo entender que é unha estrategia do Partido Popular para non entrar no problema de fondo, volvo a insistir, nun contrato que realmente é absolutamente delitivo. Entonces, claro, ese é o problema de fondo, o problema real. Pero, si se quere liar o tema con ese tipo de formalismos, aliamos. Pero, xa digo, necesariamente ten que ser o pleno quen se pronuncie, nada máis. E a miña pregunta é pronunciarse sobre que? Sobre que tomamos coñecemento dunha sentencia? E iso é necesario un acordo. Iso é unha dación de conta, pura e dura. É que non estou buscando nada raro. É dicir, lean vostedes a proposta de acordo e xa non insisto máis. Creo que foi un bastante breve para isto, pero nada máis. Alguén quere a palabra? Sí, o Venegas. No, moi breve, para que me quede claro, porque a ver, aquí se está liando todo isto en un tema que, bueno, que eu entendía, a ver, aparte da dación de conta, que hai figura efectivamente no primeiro punto, quero entender que o que imos votar é non interpoñer recurso de casación por parte do Concello de Cangas contra a anunciada sentencia sen prexuízo da posición que proceda tal. Isto é o que vamos a aprobar, sí ou non? Vale. Non, era por aclararlo eu, que non tiña claro. Está ben que o digas porque creo que non hai que ir a Harvard ou a Cambridge para... Procedemos á votación, entón. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Non entra, o PP non entra en votación. Aprobada. Sí, Vilarín. As seguintes son as dacións en conta e pasamos a robos e preguntas. Bueno, leemos. Como vai? Hai que ir a votalas. As dacións de conta. Podemos las ler si queren. Dación de conta de resolucións da alcaldía dictadas entre 1 de marzo e o 15 de marzo. Expediente 1971 da Xunta de Goberno Local do Plan Concellos 2021, línea 2. Expediente 165/2001 dación de conta de acordo da Xunta de Goberno do Plan Concellos, línea 3. Dación de conta dos informes de reparo de intervención segundo a base de execución número 38 do Orzamento Municipal. Dación de conta do Plan Orzamentario. Dación de conta de prórroga do Orzamento do 2021. Dación de conta de resolucións de reinvestimento post-2019, dación de conta de resolucións sobre tenente de alcalde e atribucións. Pasamos logo a robos e preguntas. Paso a palabra avante. O meu rogo de cara un pouco a organización do pleno, quero que se teña en conta cando antes pedía coñecer o resultado da votación,
cando agora lle pedín, por favor, se podía ler tamén en voz alta as dacións de conta, do que se trata é que este pleno está retransmitido por streaming, o público non pode estar aquí presente, e hai moitas cousas que se perden, e se perden por falta de información. Cando debatimos un punto da orde do día, se ao final non se dá o resultado de esa votación, os que están mirando o pleno non coñecen cal foi o resultado, se finalmente se aprobou, se non se aprobou esa moción. Por eso sí que me parece importante, e o meu rogo, este é o meu rogo, é que, por favor, despois de cada punto, se pode ler en voz alta cal foi o resultado da votación do punto. Nada máis. Quisera tamén facer unha pregunta, se podo, aproveito xa o momento. Vimos na prensa que, dende o Concello se está organizando un pouco o tema da Semana Santa. Está claro que a situación sanitaria impide facer as procesións, igual que no ano anterior. A concelleira toma a decisión de organizar, creo que eran unhas lonas co apoio da cofradía e demais, e a miña pregunta é coñecer se o investimento que se fixo, o custe de esas lonas, foi a través de algunha subvención otorgada á Concellería de Turismo, se foi propiamente unha partida do Concello, da Concellería de Turismo, e coñecer tamén o importe de esas lonas que están colgadas nos edificios municipais con esas referencias á Semana Santa de Cangas. Nada máis. A seguinte pregunta. Loli. Outra pregunta. Pero podemos facelo por escrito, non? Sí, perdón, disculpe. No, estou nas anotando todas porque, creo que... Sí, perdón. Pois serán respostadas por escrito por cada concelleiro ou pola alcaldía sen problema de ningún tipo. Si se caducou ou non ese expediente, e despois un rogo. No inicio da baixada de o Castelo pola zona do Piñeiro de Darbo, derrumbouse dúas pedras, xa fai cousa de 2 meses, sinalizouse porque hai un risco para os vehículos que circulan por ali, desapareceu a sinalización de risco. Entonces, avisar os servizos que teñen en conta esa situación. Outro rogo? É un rogo, sí. Enterámonos que se perdeu a subvención da Diputación Provincial para a redacción do PEMUS. Quixéramos confirmalo, non sabemos se é certo ou non. Rogamos se nos presente un informe
con explicación por parte pola perda desta subvención que pasou. Tamén queríamos, dentro dese mesmo informe, saber como está o documento que se adjudicara a unha empresa, se xa se lle pagou, se entregaron algo máis, copia no caso afirmativo, e unha reunión urxente para tratar este asunto. Algún rogo máis? É unha pregunta. Bueno, dende o BNG queremos saber como, bueno, cal é o posicionamento da Consellería de Ensino en canto ao mantemento dos comedores escolares, se o Concello vai a facilitar que poidan continuar e lle vai a dar as facilidades precisas ás AMPAs para poder continuar con este servizo. Algún rogo máis? Ahora sí. Unha pregunta con relación á moción que se aprobou de eliminar as tasas da hostelería, saber en que punto está, porque tamén os hosteleiros necesitan das axudas que se lles poda prestar. Nada, pois isto, agora sí, vou ter que comer o micro. A pregunta era pola moción que se aprobou da eliminación das tasas da hostelería, saber en que punto está, porque tamén é necesario para os hosteleiros neste momento ter esas axudas. Algunha pregunta máis ao rogo? Ninguna máis? Rematamos a sesión do pleno.